Esta por papá, esta por mamá e esta por... Por esa xente que pasa tempo lonxe de fogar, para que nós podamos disfrutar dunha pescada baixa en calorías e grasa, pero chea de vitaminas, minerais e proteínas. Cando se trata de escoller peixe e marisco saudable, frescos e de sabor auténtico, Galicia sabe. Galicia sabe amar. Hola, rapaces! Hola, ti tamén bebes agua sana? Sí, claro, é a que bebo de toda a vida. Mamá, di que é mellor para os nenos. Iso aprendeu no fallanos da vosa boa. Nós tamén queremos. Xa aprenderedes, o importante é que coidarse. E ademais está boísima. Ser ti é consentir, pero tamén é coidar. Agua sana. Coidar deles é escoller ben. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida. Esta por papá, esta por mamá e esta por... Por esa xente que pasa tempo lonxe de fogar, para que nós podamos disfrutar dunha pescada baixa en calorías e grasa, pero chea de vitaminas, minerais e proteínas. Cando se trata de escoller peixe e marisco saudable, frescos e de sabor auténtico, Galicia sabe. Galicia sabe amar. Hola, rapaces! Hola, ti tamén bebes agua sana? Sí, claro, é a que bebo de toda a vida. Mamá, di que é mellor para os nenos. Iso aprendeu no fallanos da vosa boa. Nós tamén queremos. Xa aprenderedes, o importante é que coidarse. E ademais está boísima. Ser ti é consentir, pero tamén é coidar. Agua sana. Coidar deles é escoller ben. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la
un goberno cativo, pequeno a hora de negociar, pequeno a hora de asumir competencias, pequeno a hora de reclamar os cartos que son dos galegos e das galegas, e cando este país lle pide ao presidente da Xunta que este á altura, o presidente de Galicia lle entra a vértixe. Nunca houve tantos cartos para a vivenda, para a dependencia, para a sanidade, para servicios públicos no noso país. O que nunca houve tamén foi un presidente da Xunta como vostede, que lle di permanentemente non a Galicia e sí o que lle mandan dende o seu partido en Madrid. Porque vostede non goberna pensando en Galicia. Vostede goberna o dictado do que lle marcan desde Madrid o seu partido cos seus intereses, que xa lle digo que non son precisamente coincidentes cos intereses de Galicia. E agora tamén hai un novo susurrador ao oído do presidente da Xunta, que é Vox e a súa ideoloxía. E cando Galicia necesita ter un presidente da Xunta, o que ten é un portavoz do Partido Popular en Madrid. Así, só se entende a súa concepción do autogoberno rexeitando a cancelación dunha parte importante da nosa débeda como país, 4.010 millóns, e ao mesmo tempo inventarse unha factura ficticia pola AP9 de 4.000 millóns. Unha factura que xa lle digo que Galicia non vai a pagar e que Galicia non ten que pagar. Para que lle quede claro. Estamos ante unha posición donde non quere aliviar unha débeda real que vostedes xeneraron, pero ao mesmo tempo se inventan unha débeda non real. Vamos, un arte de malabarismo total. E todo isto por qué? Porque non queren que a xente vexa a traición do Partido Popular en Madrid votando no Congreso da mão de Vox para evitar a transferencia da titularidade da AP9 ao noso país. Ese é o seu recibo, esa é a súa carga e esa é a súa condea. Falar de autogoberno con vostedes é falar tamén de mellorar o financiamento do noso país. Ese é unha concepción do autogoberno. E eu lle pido que se sente a negociar, que se sente a falar. O goberno ofreceu 587 millóns. Por certo, 87 millóns máis dos 500 que fai uns meses decía vostede que eran necesarios para mellorar os servicios públicos do noso país. Que vostede iba a reclamar, cando se abrira ese período, 500 millóns para servicios públicos. Eso foi o que dixo vostede. E agora súmanse 87 millóns. E eu digo, son suficientes? No, pero para eso ten que sentarse a negociar e a falar. Porque eu lle digo que é posible conseguir unha mellor financiación. Eu lle establezco un obxectivo, 900.000 millóns, esa horquilla, para poder falar e negociar. Non pode atender os peticións de Feijóo, ten que defender os intereses de Galicia. Mire, o autogoberno, señor Rueda, é asumir competencias, certo, pero non é inventarse problemas, é resolver problemas, aplicar solucións e non fabricar titulares, e mellorar a dependencia, a sanidade pública, a vivenda sempre pública. Todo iso é o que representa aceptar máis autogoberno. E mire, é aproveitar cada euro que pode chegar a Galicia para mellorar as condicións da nosa xente. Mire, finalmente tampouco a súa concepción de autogoberno en relación cos netos e netas é a que nós e a inmensa maioría dos galegos e galegas queren. Culpabilizan ahora os galegos, son capaces de ir a Bos Aires a falar deles, das raíces, da bondade, da galeguidade, pero son capaces tamén ao mesmo tempo de defender unha suposta estrategia, culpabilizalos dunha suposta estrategia de inxeniería electoral por parte del malvado socialismo español. Esa é a súa actitud, esa é a súa galeguidade, unha galeguidade de postal. Por iso eu defendo e lle pido que efectivamente non obedeza ao seu partido en Madrid, defenda os intereses de Galicia, sáquenos desa actitude política onde nos constituye a todos como reféns políticos dunha actitude partidista, dunha estrategia partidista que non lle interesa a Galicia, que Galicia non necesita e sobre todo que Galicia non se merece. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, moi bo día, señor Rueda. Non sei se lembra aquele eslogan electoral do Partido Popular, Galicia primeiro. Evidentemente era só un eslogan, porque a súa máxima é o PP primeiro, Galiza despois ou Galiza nunca. Agora, ademais que estamos en pleno Mundial de Fútbol, poderíamos decir
que vostede non viste a camiseta de Galiza, viste a camiseta do Partido Popular e permite que Galiza sexa goleada traizoando as cores deste país. Non lle dá vergoña ser o presidente do non a Galiza. Vostede é o presidente do non a 4.000 millóns de euros de quita na débeda pública, unha cifra lograda polo BNG no acordo de investidura que é bo para Galiza, pero que vostede boicotea única e exclusivamente porque non soporta que a conseguira o BNG. Vostede é o presidente do non a negociar cara a cara co Estado un financiamento xusto para o noso país, porque agacha as orellas e acata as ordes que lles mandan desde Génova sen importarlle que iso supoña perder miles de millóns de euros. Tamén dixo non o galego, a lingua que nos une. O colmo da indignidade, ser presidente deste país e votar en contra do galego. E por último, aí temos o seu infame non á transferencia da AP9, a última traizón do Partido Popular a Galiza ca autoestrada, porque temos memoria e todos e todas sabemos algo moi ben. Seguimos pagando a estafa das peaxes grazas a Aznar, que ampliou de maneira ilegal a concesión durante 25 anos. Como sempre, ganan as empresas dos amigas do Partido Popular e perden os galegos e as galegas. E ese é vostede, señor Rueda, o presidente do non a Galiza. Desde o BNG seguiremos pelexando por unha AP9 galega e gratuita e imos conseguila pese a vostede. Podería seguir enumerando os seus nons a Galiza, porque sabe que é o triste? Que Madrid manda, vostede obedece e Galiza perde. E os galegos e as galegas non lle pagan para ser o mansiño de Génova, páganlle para defender sempre, ante todo e ante todos, a este país. Alá vostede se quere seguir utilizando a camiseta do Partido Popular. Eu, desde logo, teño moi claro que a miña única camiseta é a de Galiza. Por iso, señor Rueda, pregúntolle, cando vai deixar de poñer os intereses do Partido Popular por diante de Galiza? Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, señor Pontón. E por que non querían acumular? Se están preguntando exactamente o mesmo, se parecen cada día máis. Si isto non é unha acumulación de libro, pero é lógico. Se están exactamente os dous o mesmo. Mire, deixaron tantas perlas, eu quería falar de máis cousas, pero bueno, aproveitando este formato, gracias polo recado. Gracias polo recado. Se quere darlo, pode chamalo por teléfono, non ten que estar aquí. Se ten que estar aquí, o mellor ten máis difícil vostede. Se hai que estar no Parlamento falar co presidente, pero se chamara por teléfono, a mí non me dea recados. É lógico, acaban de preguntar exactamente o mesmo, señor Besteiro. Mire, según vostede nunca recibimos tantos cartos para a vivenda, por que para recibir cartos para a vivenda do Goberno Central nós temos que poñer 5 veces máis que ele, señor Besteiro? Se nunca hubo tantos cartos para a vivenda. Primeira cousa, repase esas porcentaxes. Unha perla magnífica. Non imos ter que pagar nada pola transferencia. Isto di o mesmo que prometeu a gratuidade hai 3 anos da autopista. Están os galegos como para fiarse de vostedes, señor Besteiro.
que non defenda o meu partido en Madrid. Basto dicir, eso xa o bordo eu, por vostede. Ninguén o fai mellor que vostede. É certo. Eu non teño que defender o meu partido en Madrid. De feito, cando creo que algo non está ben, o digo. Perfectamente. Bueno, eu nunca lle escoitei a vostede nada. E todos sabemos, empezando por vostede, que ten terror a que chegue o recado a Moncloa de que vostede non vai polo recto, seguindo o fío. Non, bueno, é unha risa, ten razón. A verdade é que é unha risa, pero claro. Mire, resulta que ahora nos ofrecen un montón de cartos. Vostede sabe que do aumento ou do suposto aumento que están ofrecendo a Galicia lle toca o 2,7%. Vostede cree que representamos o 2,7% en España ou que representamos algo máis? Señor Besteiro, un pouco de seriedade. Non se pode defender o indefendible. Señora Pontón, a verdade é que como dixo exactamente o mesmo que o señor Besteiro dixo o mesmo que iba a decir vostede, xa valían as dúas respostas. Pero mire, xa que sacou o tema do Mundial, que non lle iba a decir, vostede o sacou, o mellor tiña que facer unha pregunta. Para o venres, e se lle está poñendo cara de belga, a que sí? A que sí, señora Pontón? A que sí? Que non lle pregunte polas preferencias. Que non teña que preguntarlle polo que lle gustaría a vostede que pasara o venres, porque creo que todo o mundo o intuye, empezando por vostede. Mire, queren saber se vou seguir na loita partidista ou poñéndome os intereses de Galicia. É dicir, isto é unha pregunta sorprendente, non é nada sorprendente. Eu creo que cada vez aquí todo o mundo sabe de que imos cada un. O señor Besteiro, ningunha dúbida. Empezando por eles mesmos, por os seus diputados e diputadas, defender o indefendible, seguir apoiando aquí, dende a oposición en Galicia, o que os presidentes socialistas están dicindo que de ningunha maneira. Por algo será, o mellor están equivocados os presidentes socialistas, porque vostede nunca pon en dúbida nada. Eles están dicindo, por exemplo, que o financiamento, oiga, 14 de 15 comunidades autónomas, incluídas as socialistas, están dicindo que ese modelo de financiamento nin de broma. E vostede ven aquí a defendelo. A tragar co intragable, como sempre, señor Besteiro, como sempre. O BNG ainda menos sorprendente, todavía. Bueno, isto sí que é o de sempre, o que levamos facendo toda a legislatura, señora Pontón, señores diputados e diputadas do bloque. Aquí nos dan leccións, aquí imparten doctrinas de pureza, e despois intentar justificar, bueno, xa darán explicacións, non é para tanto, o BNG será exixente, calquera falcatruada, e fai moitas que fai o goberno central, señora Pontón. É unha mestura de, casi provoca un poquinho de tenrura, un pouco, non o tomen no sentido peyorativo, no sentido político, de parvos útiles, innecesarios, ademais, porque ni siquiera lle fan falta, demostran todos os días o goberno central, é o de sempre, o mellor resumen que tanto lle fastía, non hai máis que ver a cara cada vez que yo digo, tan bravos aquí, tan mansos en Madrid, señora Pontón, como sempre, como sempre. Mire, e que facemos nós? Ser coherentes e ser valientes, respetar este Parlamento, se que aquí no Parlamento votamos todos xuntos ou un acordo, e haberá que respetar, o digo, empezando polos que votamos. Oiga, se non quere respetar os de Madrid, como vostedes din, ala eles, sabemos a reacción que lles provoca. Pero nós, polo menos, recoñezamos a dignidade desta casa, que representamos a todos os galegos e galegas, eu os que me votaron e os que non, como vostedes, así debería ser. E este Parlamento votou un acordo, e hai que ser coherentes e valientes co que se vota. Mire, onte vostedes rexeitaron unha emenda que decía, será el Estado quien se haga cargo de indemnizar a Audasa si la justicia europea anula la concesión de la autopista. ¿Qué problema hai en votar isto? Si foi o que votamos aquí. Sí, clarísimo, no, vostedes prefiren decir que as indemnizacións, se as hai, serán asumidas no seno da Comisión da Competencia, no seno da Comisión de Transferencias, perdón, en función das necesidades e situación económica do momento. É o mesmo, non é o mesmo, é tragar, e vostedes tragan o que faga falta. Tragan o que faga falta. Mire, vostedes non están discrepando coa Xunta, señora Pontón, señor Besteiro, están discrepando con vostedes mesmos, e a xente o ve.
Algún día saberemos por qué. Mire, si Pedro Sánchez ten uns intereses, está claro que os ten, non son os intereses de Galicia, non variaron, nós por eso nos imos manter. Transferencia sí, estafa non, 4.000 millóns de euros que asume Galicia en precario. 4.000 millóns de euros que estaba blindado co acordo deste Parlamento que non se iban a asumir. E vostedes desbotaron todo porque hoxe leíamos nalgún xornal un diputado extremeño o chamou, os diputados nacionalistas, o diputado, perdón, nacionalista do Bloque, e, por suposto, os diputados e diputadas socialistas en Madrid, o que digo extremeño que foi ao Ministerio varias veces, e se trae o recado. 4.000 millóns de euros. Galicia non os vai asumir. Os tenga que asumir o Goberno Central. Goberne quen goberne. Mire, se hai que poñerse, remato xa, señor presidente, unha medalla por esta transferencia, así non. En ningún caso. Non cedan así. A xente está vendo que hai que respetar os acordos que aquí se toman, hai que ter coherencia e dignidade. E se vostedes non a teñen, os galegos toman nota e despois se extrañan de que nunca ganan unha elección en Galicia. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Besteiro. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, vou a ver se centramos un pouco a cuestión porque o vexo moi desorientado, non? En temas capitales. En relación ca condonación da débeda. Bueno, ainda non explicou por que non quere aceptar a condonación da débeda, non? Unha débeda que, como dicía antes, xeneraron vostedes nos seus sucesivos gobernos. Bueno, tamén lle vou facer un anuncio. Asturias e Castela-A Mancha, que tamén están, vostede menciona con frecuencia, xa dixeron públicamente que van a aceptar a condonación da débeda. O mellor é que os asturianos e os casteláns-A Mancha son listos nun momento e tontos noutro. Pode ser tamén, eso é certo. Eu estou falando de que vostede, como presidente da Xunta, ten que participar na negociación, ten que negociar ante esa proposta. Eu non estou dicindo que a acepte, eu digo que a mellore, pero ten que formar parte dese debate, dese diálogo. Non pode manter o marxen, non pode decir, isto non me interesa, e despois votará o que teña que votar, pero ten que participar nesas negociacións. Mire, o día 14 está prevista unha reunión de unha comisión técnica, o día 29 o Consello de Política Fiscal. Eu quero saber, como galego como galega, nesta Cámara, cal vai ser a posición que vai a defender o PP, porque vostede trasladou de que non iba a negociar, bajo ese mantra de lo que es de todos lo decidimos entre todos. A ver, cal é a súa posición? Cal é a súa posición en materia de financiamento autonómico? Por certo, tena ou non a ten? E xa ten, porque non nos la conta. E xa ten, e non la conta, tena consensuada cas outras comunidades autónomas nesa decisión entre todos? O silencio absoluto e o bloqueo. O goberno pon un borrador que lle poderá gustar máis ou menos. Eu creo que é millorable. E o dixen públicamente desde o primeiro momento. Pero que quero que o presidente da Xunta dé a cara, defenda os intereses de Galicia e defenda un mellor financiamento. E vostede no pasado falaba de 500 millóns. Claro, naquel momento, cal era a discusión que había neste país? A condonación da débeda. Non se falaba de financiamento daquelas. Era cando vostede dicía, a condonación da débeda vai ser solo para Cataluña. Resultou que non, que era para todos. Para todos os que estaban no sistema común, non os que estaban en concerto. Por tanto, de que estamos falando aquí? Dun presidente que siga as consignas do Partido Popular de Madrid que lle dice non se negocia, porque non llevamos a dar oxígeno a este goberno. Esa é a súa responsabilidade. E decirnos a nós en que puntos quere mellorar, por certo, en que choques hai con outras comunidades autónomas do seu partido, como Murcia, Valencia, Andalucía. E quero que o comparta aquí, públicamente. Mire, é un bon motivo para facer unha comparecencia do presidente da Xunta, defender o seu modelo e defender a súa negociación. Por certo, como fan outros presidentes que veñen ao pleno para defender cal é a súa posición e a súa actitude na mesa de negociación. Pero vostedes non, eso non poden facer como van facer eso. AP9, estamos ante unha nova farsa. Votan en contra da AP9. Cal é o problema? A titularidade de Galicia, as cuestións anteriores se vinculan directamente á decisión da administración concedente. E pois entramos en contradiccións. Non hai que pagar o rescate, pero ao mesmo tempo, o sea, se pagamos un rescate, xa non temos que pagar peaxes. Enténdese, non? Bueno, pois esas contradiccións que vostedes queren lialas
efectivamente para evitar eses intereses para Galicia. Condonación da débeda, mellor financiamento que é posible e, sobre todo, vaille decir aos galegos que vostede non vai a negociar por un mellor financiamento nunha etapa de crecimento económico para beneficiar aos galegos e ás galegas e aos seus servicios públicos. Vaille decir á cara á xente. Vaille decir que non quere negociar, que non quere saber nada disto, que isto non vai con usted. Pois mire, realmente, isto é triste e penoso. E eu o que espero do meu presidente da Xunta é que se sente a negociar, que se sente a discutir, que loite por un mellor financiamento autonómico, que é millorable, e é o que lle marco eu. É millorable este financiamento autonómico. Pode non ser perfecto, sin lugar a dúbidas. Pode millorarse para Galicia? Pode millorarse para Galicia. Séntese e negocie. E deixe de aplicar o silencio e o bloqueo nestas cuestións. Gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, fixéronselles moi longos 6 minutos para únicamente decirnos excusas. E teño que decirlle que teño moita curiosidade por saber que excusas lle vai poñer a este informe que fixo unha letrada do Senado a respecto da Lei de Transferencia da AP9 que se aprobou no Congreso. Supoño que será do BNG. Imagino, non? Moi infiltrada que temos entre os letrados do Senado. Mire que di este informe, di: o núcleo da norma diríxese a fixar o procedemento e as garantías que han de presidir esta cesión. Óptase por remitir a concreción técnica do traspaso a un acordo da Comisión Mixta de Transferencias, instrumento clásico da práctica autonómica española para este tipo de operacións. Que pasa, señor Rueda? Vostede non quere facer o seu traballo ou é que vostede non confía na súa propia capacidade de negociación? Pero di máis neste informe a respecto do alcance da lei. Di: deslíndase que obrigas económicas seguirán correspondendo ao Estado e cales pasarán a ser asumidas pola comunidade autónoma, evitando que esta última quede exposta a compromisos alleos á súa propia xestión. Señor Rueda, con este informe vai seguir mantendo as súas mentiras a respecto do coste da transferencia. Está agora vostede moi preocupado polas peaxes. Onde estaba, señor Rueda, cando o señor Aznar deixou atadas as peaxes da AP9 até o ano 2048? Digo eu, estaba vostede xa no goberno da Xunta, caladiño e mansiño, e así segue. Pero é que claro, como alguén incompetente vai a querer competencias? Sí, é que isto explica por que en 17 anos conseguiron media competencia. E tamén explica, señor Rueda, por que vostede vota en contra da transferencia da AP9 con excusas de mal pagador. Pero sabe o que é máis triste? O triste é que unha boa noticia para Galiza, como é conseguir unha demanda por a que levábamos décadas reclamando a transferencia da AP9. O triste é que esa boa noticia para Galiza sexa unha mala noticia para vostede, o presidente do Non a Galiza. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Moi ben, señora Pontón. Entón, os informes que fan os técnicos da Xunta non valen nada
pero o informe que fai unha letrada do Senado, unha técnica, é palabra de Deus. O de sempre, tan bravos en Galicia, tan mansos en Madrid, señora Pontón. Se dá conta? É que vostede mesmo o demostra todos os días. Mire, unha pregunta que é difícil de entender para mí e supoño que para a maioría dos galegos. Entón, cando tomamos o acordo aquí por unanimidade no Parlamento, que estamos facendo parvo, cando pusemos cláusulas para blindar que en ningún caso a Galicia lle salira a pagar esa transferencia, que ora reventan todas por unha cláusula que di que depende das condicións económicas, por certo, tamén outra emenda que vostedes votaron a favor e Vox tamén no Congreso, que di que os orzamentos do Estado non poderán variar como consecuencia da transferencia. Entón, quen o vai pagar, señora Pontón? Todas as blindaxes que pusemos aquí reventaron porque non sei se chamaba Paco, o deputado ese de Extremadura, lle chamou, recibiu órdenes do Ministerio e tanto uns como outros dixeron Siguana. Vostedes non é ninguna novedade e vostedes tampouco. Polo tanto, isto é o que hai. Mire, eu quedo co que dixo Junts. Non aceptarían unha transferencia nesas condicións. Por certo, outra cosa tamén que dixeron, ora, lo que es de todos se reparte entre todos é un mantra. Ese é o que din os nacionalistas cataláns cando dixen eso en Barcelona. Grandes coincidencias, señor Besteiro. Os dous defenden o mesmo, que é máis cartos para unhas comunidades que para outras. Mire, condenación da débeda. Eso... No, dice, hai comunidades autónomas socialistas que sí que van negociar. Do outro, do financiamento, que total eso é unha tontería, donde recibimos 3 veces menos do que nos correspondería, deso mellor non falar. 14 de 15. Pero eso é pecata minuta. Quere que falemos? O Consello de Política Fiscal e Financiera, que para eso está, señor Besteiro, e por eso non o convocan. Porque teñen medo a escoitar ali o que todos lles imos decir, incluídos os socialistas. Conferencia de presidentes. Hai un ano que se comprometeu Pedro Sánchez a convocar unha conferencia de presidentes para falar disto outra vez. Por suposto, nada de nada. E, home, que me poña como exemplo a un presidente que comparece para explicar os orzamentos, que fai religiosamente o debate do Estado de Autonomía, que me diga que non comparecemos, vostede que defende a un presidente ausente do Congreso todos os días, tamén di moito de como é vostede, señor Besteiro. Mire, volle, aínda, esa mo teñen escoitado outras veces que o esforzo inútil produce melancolía, eu vou intentar explicar o DAP9 xa o dou por perdido. Vostedes recibiron órdenes e as van cumplir, con tal de intentar poñerse non sei que medalla, lles dá igual que paguemos 4.000 millóns de euros e contradecir o que vostedes mesmos votaron no Parlamento. Imos con outros exemplos do que é autogoberno e do que son os intereses de Galicia. O do financiamento, sin ir máis lonxe. Autogoberno é dicir que correspóndenos o que nos corresponde por coste de servicios, por dispersión da población, por envellecemento. Ir en contra dos intereses de Galicia o que está facendo vostede, señor Besteiro. Dicir que hai que conformarse cunha posición de partida que nunca vai mellorar nunha negociación bilateral, porque eso xa o melloran a outros, e que con eso hai que tirar para adiante. Autogoberno é querer facer, por exemplo, un plan de choque para atender a máis dependentes e ir contra intereses de Galicia e recurrilo no Constitucional con petición de suspensión como fixo o Goberno Central. Autogoberno é querer xestionar o noso litoral e opoñerse por terra, mar e aire, levarnos ao Constitucional, cando outras comunidades autónomas lle deron sin ningún problema. E despois, cando ven aquí a firmar o ministro, vostedes o deixan solo. Polo menos tuveron a decencia de non aparecer frente a unha competencia que sempre supuseron. E agora que o Goberno non se resigna e quere facer un regulamento para burlar o Tribunal Constitucional, vostedes non din ni pío. Eso sí que ir contra os intereses de Galicia. Autogoberno é querer desenvolver proxectos industriais que están de acordo cos informes dos técnicos da Xunta de Galicia, os que hai que respetar, señora Pontón, yo diré as veces que faga falta como mínimo. Sí, ríase, porque vostede lles falta o respeto sempre. Eu reivindico unha vez máis a profesionalidade da xente que traballa na Xunta de Galicia. Parece mentira que unha nacionalista non se dé conta deso, señora Pontón.
Decía que autogoberno é querer poñer industrias en Galicia e ir contra os intereses e facer todo o posible, deixalas sin subvención e incluso desconectar a toda unha provincia. Autogoberno é querer, por exemplo, reducir o número de aerosegadores e os que van de ecoloxistas caladiños cando o goberno, seguindo probablemente intereses das grandes eléctricas, nos plantexa un recurso no Tribunal Constitucional. Os dous calados. Eso sí que ir contra os intereses de Galicia. Autogoberno é querer resolver problemas reais, por exemplo, o absentismo. E cando toda unha vicepresidenta di que é un problema inventado e que nos vai levar ao Tribunal Constitucional, ir contra os intereses de Galicia e calar como petos e darlle a razón en algo que é un disparate a postura que está mantendo. En definitiva, señores e señorías do Bloque do Partido Socialista, autogoberno é defender a Galicia, ir contra os intereses é decir, vostedes sí que son os do non a todo, sabemos, empezando por vostedes, señora Pontón, o sabe toda Galicia. Mire, eu vou seguir defendendo, este grupo, o meu goberno, defendendo os intereses do autogoberno de Galicia. E vostedes seguirán facendo o que están facendo, defender os intereses de Pedro Sánchez, calquera dos dous, indistintamente, poñerse ao lado do independentismo. Se tuveran que elegir, como o resultado do venres, o teño clarísimo que elegirían Pedro Sánchez e nacionalismo, nunca Galicia. Señora Pontón, mire, non falla, pancarta domingo, sumisión ao luns en Madrid, sí, é así todos os días. Son vostedes os únicos nacionalistas que están de acordo con que Galicia pague máis do que ten que pagar e aforralle cartos ao goberno central. Levantan as precaucións, as blindaxes que acordamos aquí, logo tamén de falar cos técnicos, e votan a favor de algo que nos deixa totalmente vendido, unha transferencia que tal como está plantexada é unha estafa. Eu nunca poñerei sobre os petos dos galegos 4.000 millóns, vostedes con toda a tranquilidade do mundo. Baixan a cabeza, alá vostedes, nos imos seguir defendendo os intereses de Galicia. O autogoberno está moi ben, proclamas, pancartas, pero hai que exercelo. Hai que exercelo, sí, señora Pontón. Somos leales, pero non somos parvos. Remate, por favor. Somos pacientes, pero non estamos resignados. E miren, xa que me traen recados, os dous, en que quedou vostede, señora Pontón, recadeira tamén, de P.S. O señor Besteiro está moi entrenado niso. Xa que trae un recado para aquí, leven outro de volta. Que se respete os galegos, que se respete a este Parlamento, e aquí todos xuntos os que queramos en Galicia non vamos a deixar, por moito que se empeñen, que nos movan os marcos. Mais nada e moitas gracias. Continuamos co orden do día. O punto quinto, proposición non de lei, debátese a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre os informes que debe elaborar, solicitar e remitir o Goberno galego en relación co financiamento do sistema de dependencia en Galicia. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Longueira. Bo día, gracias, presidente. Comezamos a nosa iniciativa mencionando os datos ofrecidos pola Asociación Estatal de Directoras e Xerentes de Servicios Sociais, nos que din que as comunidades que máis investiron en dependencia por persoa potencialmente dependente en 2025 son País Vasco, Extremadura, Baleares e Navarra, que van desde os 3.100 euros aos 2.578. E mentras, a cola atópase Galicia, Canarias e Murcia, que van desde os 2.490 de Galicia aos 1.751 de Murcia. E este é o dato que nunca se menciona, que nunca menciona a Xunta de Galicia, que está a cola da financiación da dependencia en España. Ademais, a Consellería de Política Social tivo unha postura, como todos sabemos, unidireccional
na súa reunión coa FEGAMP, establecendo os 16 euros por hora para o copago do SAF, aínda que teña evidentemente unha progresión para chegar hasta os 18 euros por hora a fin do mandato, que como todos sabemos é absolutamente insuficiente, pero é o que hai. E aínda máis, Galicia ten 25.017 prazas de residenciais para persoas maiores en centros públicos e privados, o que supón un déficit de 11.500 prazas para cumprir a ratio. Pese a ese déficit, e isto tamén é interesante, a ocupación media das prazas residenciais en Galicia foi do 76%. É dicir, existindo un déficit, solamente se cubre o 76%. Por debaixo da media nacional, que está no 82%. Cada residencia ten un tamaño medio de 78,5 prazas, por encima do estatal, que está en 73,5. E recordamos aquí que nestes momentos hai máis de 700.000 persoas maiores de 65 anos, que para a Secretaria Xeral da Consellería de Política Social é un dato irrelevante, pero para aqueles que teñen a honra de gobernar debería de ser unha prioridade planificar. Galicia tamén é a comunidade onde menos solicitudes se presentan en relación á poboación maior. Non hai ningún plantexamento para informar ao público obxectivo de solicitar as axudas de dependencia dos seus dereitos. Hai prazas en residencias sanitarias ocupadas por persoas maiores que non teñen que estar nelas, pero que non teñen a donde acudir porque non hai ou non se cubre con esa unha praza asistencial. Por non falar do que onte mencionábamos aquí neste pleno sobre as prazas de residencias para persoas con discapacidade que foron elaboradas, traballadas, financiadas polas propias familias con un esforzo familiar, despois foron concertadas ca Xunta de Galicia e por mor dese concerto moitas familias que pagaron co seu patrimonio familiar esas prazas para os seus fillos, hoxe ven que os seus fillos non poden ocupar a praza, producíndose desarraigo e producíndose ademais unha situación moi lesiva para todo o patrimonio. Boa parte destes desatinos á hora de xestionar son fruto evidente da falta de planificación dentro da propia Consellería, que ademais ten incurrido nunha xestión cando menos peculiar dos servizos sociais e vamos a poñer exemplos. Os desvíos dos fondos do SAF ao apartado dos bonos, que todos coñecemos, o ofrecemento dos bonos coidado por enriba do servicio do SAF, a simplificación da petición de entrada aos servicios de dependencia e con tal motivo acotando os sistemas de control sobre unha poboación vulnerable, e tal simplificación levou que se fixeran valoracións dos dependentes por teléfono. Iso é algo inaudito. Erros e traspapelamento a hora de valorar conxuntamente a dependencia e a discapacidade, esa idea brillante que tuvo o goberno do señor Rueda e motivo polo que foi recurrido polo goberno de España, e a xestión sen unificación nen planificación dos sistemas residenciais asistenciais, de modo que seguen a xestionarse macroresidencias moi a pesar do que quere a poboación e, por outra parte, non hai unha planificación no territorio, e se hai é absolutamente pequena e está ademais financiada polo Goberno de España, pero nunca, neste sentido, realizada con plantexamento pola Xunta de Galicia. Pero tamén é certo que petición tras petición dun plan estratégico o PP non é capaz de anuncialo e moito menos de leválo a cabo. Acontece o mesmo coa Lei de Discapacidade, que vimos que non son capaces nen siquiera de deixala anunciada nun ditame donde onte aprobouse aquí, por certo, coa ausencia increíble da conselleira de Política Social, que despois de 12 anos non tuvo nin siquiera deferencia de vir a saludar ao terceiro sector, que foron quenes traballaron xunto cos, evidentemente, os diferentes diputados que pasaron por aquí e o personal da Cámara para ver cal sería o seu futuro, que desgraciadamente non inclúe nese ditamen a elaboración dunha lei de discapacidade. Todo isto é unha cuestión que se ven repetindo, que se especifica ademais, que repiten constantemente unha cifra que se lle adeuda por parte do Goberno de España, en este caso sempre Pedro Sánchez, sin esquecer que antes houbo outros gobernos. O que sí, Galicia contará nos próximos días, evidentemente, con unha histórica ampliación que se aprobou a semana pasada polo Goberno de España das cuantías que o Estado transfire para financiar o sistema de dependencia. Suporá que a final de 2027 Galicia pode reducir a lista de espera para acceder a unha prestación efectiva entre un 62,30%, según as estimacións realizadas por Dereitos Sociais por o Ministerio que ten impulsado esta financiación. Este 62,30% se traduce en que en só un ano Galicia pode conseguir que 800 persoas deixen de estar en lista de espera para acceder
a unha prestación efectiva, non a un bono, a unha prestación efectiva. Según estas mesmas estimacións, a finais de 2027, Galicia disporá de fondos suficientes para conseguir que 15.900 persoas reciban unha prestación por dependencia, o que supón un aumento do 16,64% respecto a 2025. Todo isto fai que estemos ante un novo escenario, pero tamén entendemos que, en base ao comportamento que o PP levan usando en debate parlamentario, quixéramos colmatar esa petición que pleno tras pleno veuse facendo, sobre todo neste último ano de legislatura, donde cada 2-3 meses vemos como a cifra que supostamente ten a débeda contraída co Estado ascende a 3.000 millóns de euros. Non sabemos cal será a cifra cando voltemos a setembro. Por ese motivo, exactamente por ese mesmo motivo, pedimos elaborar un informe detallado das aportacións do Estado para financiar a Lei de Dependencia en Galicia desde o ano 2012 ata o ano 2025. E este informe sería presentado a este Parlamento no inicio do próximo período de sesións. Pedimos tamén solicitar un informe detallado das achegas que foron enviadas aos concellos de Galicia para dar cobertura ao SAF desde o ano 2012 ata o ano 2025, para que seña presentada tamén neste Parlamento ao inicio do novo período de sesións. E, por último, solicitar un informe detallado das achegas que foron detraídas das aportacións do Estado para financiar a Lei de Dependencia e convertilas en bonos coidado desde o ano 2023 hasta xuño do 26, e o devandito informe sería presentado tamén neste Parlamento no próximo período de sesións. Con isto, tendo ademais a boa nova, como comentaban fai ahora un minuto, sobre as próximas achegas que vai a recibir, que van a recibir todas as comunidades, pero que vai a recibir Galicia en particular, que é o que nos atañe aquí. Con isto que queremos é facer un corpus o suficientemente legalizado e suficientemente entendible para que con isto poidamos recurrir ao Estado esa débeda que, según o Partido Popular, ten contraído o Estado con Galicia. O que non vamos a poder, evidentemente, estar aquí outro ano máis, ou que nos quede de mandato de legislatura, non vamos a poder estar aquí outro ano máis pedindo e repedindo esa cifra que cada 2-3 meses traen aquí en riba da mesa sen ningún tipo de documentación que nos avale para a nosa petición. Así que, ben é certo que o PP meteu unhas enmendas, evidentemente, nese tono de exixir, pedir, facer, e pedir ese 50%, cousa que nós non estamos en desacordo, evidentemente, temos que chegar a ese 50% de financiación, pero o que non podemos facer é seguir solicitando esta petición como quen vai ao banco e pide que se lle den os cartos sin presentar ninguna documentación. A documentación que se pide aquí é absolutamente fácil de conseguir. Evidentemente, estamos dentro dos marcos legais e, ademais, unha xustificación, e creo que sentaría un bo precedente, exixirlle a un goberno, neste caso o de España, estas cuantías que supostamente son unha débeda, pero que teñen un fundamento e que teñen, ademais, unha vixencia legal que todos creemos que é interesante que todos coñezcamos, a partir de que isto sería, ademais, un factor positivo para que fósemos escoitados dunha maneira seria e contundente. Así que este é o motivo desta iniciativa e eu espero que non teñamos ningún problema por parte do Partido Popular. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Grazas, presidente. Señorías, señora Longueira, o que eu hoxe vou a contar aquí, vostede xa o sabe, porque o único que vou a facer é apartar o trampantollo que vostede hoxe, unha vez máis, trouxo a este Parlamento e poñela a vostede, o seu grupo, o goberno de P.S. ante o espello. E tamén o Bloque Nacionalista Galego, fiel escudero sempre en todo momento ante calquera decisión que perxudique a Galicia, sempre que favorezca a Pedro Sánchez. A eles tamén. Mire, e o que vemos, cando os poñemos ante esa realidade, é que eses millóns dos que falaba usted que nos vai aportar o Estado, 2.100 millóns de euros neste ano para toda España, é
moitísimo menos do que o mesmo goberno nos debe só a Galicia, que son 3.000 millóns de euros. O que vemos é que Sánchez, que fala agora, e usted o acaba de decir, de aportación histórica, a realidade é que leva 3 anos recortando tamén na dependencia. Así pasou de aportar o 40% no ano 2023, o 34% no ano 24 e o 32% no ano 25. Que eso supuxo en cartos que solo do ano 24 ao 25 Sánchez recortou 250 millóns de euros aos dependentes galegos. Esa é a política de P.S. señora Longueira. E vostede pide informes. Mire, señora Longueira, estes datos preséntanse e contrastanse no Inserso. E son eses datos do Inserso o que nos falan de ese recorte. Vaya vostede a fonte oficial, a fonte propia do seu goberno. Recorta Galicia, eso sí, mentres ao País Vasco lle sube ata o 50% e ao Bloque Nacionalista Galego lle parece fantástico que nos saquen os galegos para darlle a outras comunidades. Eso está sendo o seu ADN últimamente. E dice vostede, fala do SAF e dos concellos. Mire, foi o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego que decidiu que as competencias do Servicio de Axuda no Fogar foran dos concellos. E o que decidiu Galicia é que aportarlle aos concellos o 50% máis para axudalos nesa competencia que sabemos que lles costa moitísimo, de forma que terán o 50% máis nos próximos 3 anos. Galicia, a Xunta aportalle aos concellos o 50% máis para o SAF nos próximos 3 anos, mentres o Estado o único que lle fai é poñerlle máis e máis obrigas e cero ingresos a maiores. E os datos, señora Longueira, os datos desa fonte que vostede mencionaba do Observatorio da Asociación Estatal de Directores e Gerentes de Servicios Sociales, o que dice é que o ano pasado en Galicia foi a comunidade entre as que máis aumentaron as persoas dependentes atendidas. A data de maio deste ano, máis de 96.000 persoas e o noso obxectivo é chegar ás 100.000. Pero non nos conformamos e seguimos traballando. Galicia foi tamén a que máis reduciu a lista da garda a pesar de todas as pedras no camiño que lle pon Pedro Sánchez, e onde faleceron menos persoas nas que se atopaban en lista da garda. E non no digo eu, xa yo decía, dino os propios gerentes e directores de servicios sociais no seu informe. Unhos datos que constatan tamén que Galicia é unha das comunidades coa mellor xestión da dependencia. E iso constátano o propio Ministerio, o seu Ministerio, señora Longueira. Use os datos do seu propio Ministerio. E sabe o que pasa? Que en Galicia deixamos que os maiores podan decidir como queren e onde queren pasar esa etapa da súa vida. E o certo é que a inmensa maioría quere pasalo nas súas casas. E por eso acollen e piden voluntariamente ese bono cuidado no fogar ou o servicio de axuda no fogar. Pero aínda así, seguimos a construir residencias e seguiremoslo facendo porque sabemos que son precisas e son necesarias. Pero a realidade é que, mire, vostedes atendían a 15.000 dependentes, nós a máis de 96.000. Cando vostedes gobernaban, Galicia tiña 5.500 prazas de residencias e hoxe máis de 18.000 financiadas con fondos públicos. Vostedes tiñan menos de 1.000 plazas de días públicas e nos multiplicamos por 7 esas número de plazas. Creamos as plazas do maior e creamos as plazas do maior porque dende o Partido Popular sabemos que independentemente de onde se vivan as persoas necesitan ter os mesmos recursos e os mesmos servicios e por eso creamos esas casas para todo o rural galego para que non haxa un municipio que non poda contar alo menos con un servicio para os maiores. E xunto a esas 160 casas do maior, máis 10 máis que xa están neste momento en período de solicitude, temos tamén o plan de investimento, máis de 18 millóns de euros con 450 prazas no rural. E todo iso
señora Longueira. Todo iso a pesar da débeda que Pedro Sánchez ten con Galicia e cos galegos. Unha débeda, señora Longueira, que non vai a correxir esa inxección que vostedes lle chaman histórica e que o único que vai a facer é ampliar máis a débeda con nós, porque non chegarán nin o 40% do financiamento cando a lei establece que sexa o 50%. E que, ademais, non ten ningunha garantía de que se manteña porque están vencelladas aos orzamentos. Uns orzamentos que vostedes levan dende o ano 23 sen aprobar nin siquiera poder presentar. A verdadeira garantía, señora Longueira, sería regular na lei de dependencia, negro sobre blanco, o financiamento do 50% do seu custo real. Artigo 9, señoría. Non sería tanto pedir porque agora mesmo se está con esa reforma. Blinden vostedes o custo real, porque necesitamos que o financiamento da dependencia se adapte á realidade dos territorios e non ás conveniencias electorais de P.S. E isto, en Galicia, señora Longueira, consiste en darlle máis peso á dispersión e ao envellecemento. E miren, esta inxección claro que non nos vai a solucionar nada, por moito que o señor Pedro Blanco, delegado de Sánchez en Galicia e agora tamén candidato a ser a oposición de Borja Verea en Santiago, proclamase que esta inxección se trata de dar resposta que merece a dependencia e que isto forma parte do ADN deste goberno progresista. Esperemos que o ADN do señor Blanco non lle pase como o ADN do señor Ábalos, ese que decía que soy feminista porque soy socialista, ou o ADN do señor Zapatero, aquel que decía que ser socialista es tener muy poco y estar dispuesto a dar mucho. En fin, señorías, teñen vostedes a oportunidade de facer de verdad unha aportación á dependencia. Paguen o que pida a lei, o 50% da custo da dependencia, paguen ese 50% e tamén, ademais, dennos a débeda do que temos, os 3.000 millóns de euros e non 2.000 para toda España, porque eso non chega nin siquiera para pagar os xuros. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Bon día a todas e a todos. Este Parlamento é fascinante. Nunca deixa de sorprender. Eu, por non desordenar as ideas. Non, nós imos apoiar a proposta, pide información pública e publicada. A maior parte do que se pide de maneira seriada, con carácter anual, está no Observatorio da Dependencia, no Diario Oficial de Galiza ou no Boletín Oficial do Estado. E eu vou coller un pouco o enfoque da intervención que nos convida a señora Arias, non? De poñerse cada quen diante do espello. Pois vamos poñer ao Partido Popular diante de si mismo, porque claro, é entrañable. A min prodúceme ternura, casi me convence, señora Arias, con eses golpes de peito, con ese énfasis, esa vehemencia, non, contra P.S. porque hai de fixo nada peor contra este país. Que facía o Partido Popular cando gobernaba? Porque claro, o Partido Popular, que agora está instalado en este del señor ese Juan de Extremadura e abonado al argumentario de CiU e de Junts, pois parece que pasaba por aquí, non? E era el vecino del quinto. Non, o Partido Popular gobernou en España, gobernou moitos anos, tivo moitas responsabilidades nesa débeda dos 3.000 millóns de euros que contabiliza a señora Arias e o Partido Popular. Que facía o Partido Popular cando gobernaba en España en materia de dependencia? Porque agora parecelle pouco, a min tamén, o 32,9% ano pechado, exercicio de 2025, das aportacións que fai a Administración Central, o Goberno de España, ao financiamento da dependencia en Galiza. No ano 2009,
A aportación que facía o Goberno de España era do 39%. A aportación que facía a Xunta de Galiza era do 46,2%. O resto que falta son as aportacións que fan as usuarias e usuarios en función da súa renta e patrimonio. No ano 2012, xa lle sonará, porque aí tiñan responsabilidades de goberno o Partido Popular, o 21,4%. Era a aportación que facía o goberno de M. Rajoy, fin de la cita. A aportación que tiña que facer o goberno da Xunta de Galiza do Partido Popular era do 61,3%. En 2015, saben canto poñía el goberno de M. Rajoy? Canto poñía o goberno de Mariano Rajoy do Partido Popular na dependencia? O 18%, señora Arias. Tiña que pagar a Xunta de Galiza o 62%. En 2017, o 15,9%. Tiña que asumir a Xunta de Galiza o goberno do Partido Popular o 63,7%. Sabe o que dicía o PP aquí? O Partido Popular e o goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza? Nada. Calaban absolutamente diante do recorte de orzamento e de dereitos ás persoas dependentes en Galiza. E non se quedaban aí, non só non pagaban o 50% e recortaban salvaxemente, como se demostran nas cifras. O goberno do Partido Popular recortou todo o 100% do nivel acordado, que é a parte que vai vinculada no financiamento á dependencia, a que tú cumpras cunha serie de ítems, cunha serie de obxectivos. No 12, no 13, no 14 e no 2015, en todos os orzamentos do goberno de Mariano Rajoy durante todo ese tempo, 1.140 millóns de euros que negaron, que lle recortaron e que impediron que puideran ingresar ás arcas da Xunta de Galiza e do resto de comunidades autónomas e, por conseguinte, tamén as dependentes e os dependentes galegos. Que dicía o Partido Popular daquela? Nada. Silencio absoluto, votaba en contra cada vez que o Bloque Nacionalista Galego traía a este Parlamento e denunciaba os recortes e os incumprimentos do goberno español en materia de dependencia. Pero é que non só non pagaban, non só recortaban en orzamentos, é que recortaron salvaxemente en dereitos a todas as persoas dependentes do Estado español e, por conseguinte, tamén a todas e cada unha das persoas dependentes galegas. Agora, danse moitos golpes de peito, os reais decretos lei son lo peor que se inventou en España. Bueno, cando estaba gobernando Mariano Rajoy, colleronlle gusto e venga dale Manolo al torno. O Real Decreto Lei 20/2012 é que estamos pagando hoxe as consecuencias todavía das decisións políticas do goberno do Partido Popular, porque hai unha parte da lista de espera das persoas en situación de dependencia en todo o Estado español que son as que vostedes expulsaron con este Real Decreto Lei do propio sistema, persoas valoradas, graus 1 e graus 2, que lles impediron durante 3 anos poder incorporarse e exercer os dereitos que tiñan recoñecidos por lei. Recortaron o 15% de todas as prestacións económicas, señora Aria, o 15% de todas as prestacións económicas. Recorte do 13% no nivel mínimo de financiamento de todos os graus de dependencia, do 1, do 2 e do 3. Diminuíron as intensidades horarias de todos os servizos do catálogo da dependencia, entre elas as horas que reciben as persoas no servizo de axuda no fogar. Expulsaron as coidadoras informais, isto é gravísimo, as mulleres que están sostendo nas casas, cos seus lombos, nunha precariedade absoluta. Os coidados de persoas dependentes, grandes dependentes, persoas encamadas, vostedes expulsaron as dos convenios da Seguridade Social e se querías cotizar, pagabaste tú as cotizacións. É absolutamente indecente e indignante. E para ter algo, pero algo de credibilidade na defensa dos intereses das persoas dependentes en Galiza, hai que decir o mesmo cando gobernan os dun como cando gobernan os doutro, que é o que leva facendo o Bloque Nacionalista Galego durante este tempo. Nós asumimos un compromiso coa xente deste país, coas galegas e cos galegos no ano 2021 e no ano 2023. E iso foi reflexo de 2 acordos de investidura onde se dixo que había que aumentar o investimento do Estado español en materia de dependencia e máis, había que cumprir co 50% que lle obriga a lei desde o ano 2006. Iso agora é unha realidade e grazas a ese traballo político incansable que leva facendo o Bloque Nacionalista Galego no Congreso desde
dice desde o ano 2020 é que as galegas e os galegos van recibir máis orzamento en materia de dependencia a partir deste mes de xullo de 2026. Este ano, os meses que restan desde xullo de 2026 ata final de ano son 90 millóns de euros máis. A pregunta é a onde vai invertir o Goberno da Xunta de Galiza ese diñeiro. Hoxe temos desde o BNG precisamente unha interpelación á Conselleira de Política Social para falar diso. Porque aquí hai miles de persoas que teñen un papel que di que teñen horas de SAF, que teñen dereito a unha praza nunha residencia, que teñen dereito a unha praza nun centro de día, que están esperando na súa casa, no mellor dos casos, pagándose na privada o que non lle está dando o seu Goberno, a súa administración na rede pública de cuidados. Así que, de verdade, menos golpe de peito e máis traballar, máis poñerse a defender os intereses das galegas e dos galegos, xestionando e executando ese investimento que vai chegar a Galiza en materia de dependencia para aumentar a praza na rede pública de residencias, de centros de día, ampliando a carteira de servizos e dándolle aos concellos o que lle deben. Porque vir aquí, decir que a Xunta de Galiza lle dá aos concellos o 50% do SAF é que hai que ter o papo así de grande. 16 euros paga a Xunta contando as transferencias que fai o Estado en materia de dependencia. 16. Saben canto costa de media prestar unha hora de SAF en Galiza? 24. O resto quen o apoquinan? Os concellos, absolutamente asfixiados por unha falta de financiamento clamorosa por parte do Goberno do Partido Popular. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Longueira. Gracias, presidente. Bueno, para aqueles que non saiban do que estamos falando de dependencia. P.S. Pedro Blanco, Trampantollo, Fiel Escudero, vimos hoxe a falar de dependencia, pero isto é a resposta do Partido Popular. Eu non entendo certos comportamentos que van entre el susto e a muerte, porque aquí o que vimos a pedir é algo ademais que non ten ningún problema. O que non vamos a facer é comenzar a pedir cartos ao Estado, as débedas que ten o Estado con nós, se vostedes non teñen nin a máis mínima decencia de traer a este Parlamento e nós aprobaremos o que lle pedimos como información, que xa lle acaban de decir que ademais solamente fai falta recollelo, poñelo nun papel, estaremos todos de acordo en pedir, pero a mí me gustaría saber os cartos que se destraen aos bonos cuidado, o que se vai realmente aos concellos, como se ve esa decalaxe. Vostede non inventou a dependencia, señora Arias, vostede non inventou a dependencia. Vostede ten a sorte de que pode xestionar cos seus compañeiros un sistema de dependencia en Galicia, pero non se dedican a eso. Desde a primeira conselleira que houve aquí de Política Social no ano 2009 ata de agora, o que fixeron foi pasarse a patata quente, porque uns non creen non me faga esos xestos que vostede xa unha persoa maior como a min, porque a cuestión é que desde a primeira conselleira que veo aquí, que non tiña nin absolutamente ningunha gana de xestionar a todo o que ten que ver coa política social, hasta a última, que volto a repetir, onte deixounos a todos despois de 12 anos sin sequera un saúdo, non teñen absolutamente ningunha gana de poñerse, a remangarse, facer un plan estratégico, xestionar e evidentemente con todas da lei ir a Madrid a pedir o que hai que pedir, pero non, vostedes queren facer desto unha cancha de tenis. Non vou entrar aí. O único que lles pido é o que se lle pide nesta interpelación, nesta proposición non de lei, o único que lles pedimos é traigan esta documentación por escrito, ano a ano, firmado polos letrados da Cámara, testificados por un secretario dos concellos os que evidentemente perciben os fondos, e con todo iso elevémoslo a Madrid e fagamos unha solicitude en toda regla. Pero non sigamos facendo un partido de tenis en este tipo de cuestións, porque o que se nos vai é a vida da xente que precisa ser prestadora, usuaria, deste tipo de servicios. E ata o día de hoxe, se ben faltan fondos,
Non é menos certo que falte unha organización que simplifique, pero simplifique eficazmente, non de trazo grueso, non facendo valoracións por teléfono, non facendo valoracións que logo hai que voltar para atrás donde confunden a un dependente con un discapacitado. Entón, faga o favor de falar con quen poida ter ascendencia sobre este tema, porque a vostede poñen aquí para chutar balos á área, pero faga o favor de falar con quen ten ascendencia neste tema e faga vostede un debate serio, que este á altura daqueles que o votaron para estar vostedes aquí no goberno. Simplemente este á altura de quen aí fora está esperando que fagan vostedes algo para mellorar a situación. E deixen de enganar a xente. Deixen de enganar a xente. Estánlle ofrecendo susto a muerte. O 500 euros ou esperas 2 años a que te vaya unha señora a ayudar a tu casa. Eso que están ofrecendo. E calquera dos que estamos aquí, entre o susto a muerte, colleríamos os 500 euros. Pero están vostedes, volto a repetirlle, están vostedes roubando os dereitos a persoas que son usuarias e que teñen dereito a estas prestacións. Esperemos que poidamos facelo en algún momento, pero, por favor, se non son capaces de reunir esta documentación fácil a todas luces para quen goberna, traela aquí con un certificado e mandar con todo unha proposición a Madrid e pelexar en Madrid polo que hai que facer, eu creo que vostedes están facendo o que lle acabo de decir, valos á área. Moitas gracias. Sobre a emenda non acepta, gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Montserrat Valcárcel, sobre as medidas que debe adoptar a Xunta de Galicia co obxectivo de avanzar na mellora da política pública en materia de incendios forestais. Non se presentaron emendas para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Valcárcel. Señor presidente, señorías, hoxe non debatemos unha proposición máis sobre incendios. Debatemos unha realidade que Galiza leva anos padecendo e que este goberno segue sen afrontar coa seriedade que merece. Cando o lume avanza e os profesionais que se xogan a vida queda ao descoberto unha verdade simple. Non abonda con chegar despois. Hai que previr antes, hai que planificar antes, hai que actuar antes. Os incendios de Herbón, en Padrón e de Moreiras, en Boborás, non foron episodios menores, foron un aviso serio que obriga a revisar de arriba a baixo a capacidade real do dispositivo público de defensa contra os incendios forestais de Galiza. Nesta PNL poñemos en riba da mesa algo que debera ser obvio. A política contra incendios non pode limitarse á extinción. Ten que integrar prevención, vixilancia, detección temperá, dirección operativa, coordinación entre as administracións e avaliación posterior. Esta visión integral é imprescindible nun escenario de incendios cada vez máis rápidos e máis erráticos. Marcamos con claridade unha liña vermella. A seguridade das brigadas e de todo o persoal intervinte debe ser prioridade absoluta. Iso significa revisar de forma continua os protocolos de entrada, posicionamento e retirada, reforzar a avaliación do risco en tempo real e garantir criterios homoxéneos para todo o dispositivo, sexa da Xunta, de Seaga ou brigadas municipais. Porque un lume non distingue contratos nin categorías, pero hoxe a protección si o fai. Esta iniciativa exixe tamén que a cultura das leccións aprendidas non dependa da improvisación nin da boa vontade de quen estivo ali, senón que sexa parte ordinaria do servizo público. Falamos de formación continuada en seguridade operativa e análise do comportamento do lume para todo o dispositivo. Quen entra no lume
ten dereito a saber que o sistema aprende, corrixe e mellora. Se algo aprendemos das últimas campañas é que non chega con apagar o lume. Se non se ordena o monte, se non se actúa na interface urbano-forestal, se non se protexen os núcleos rurais, o lume sempre atopará combustible e camiño para avanzar. Por iso falamos de prevención estrutural, non de parches de verán. Na nosa visita a semana pasada a Bruxelas, reunímonos co director xeral de Medio Ambiente da Comisión Europea. Explicamos que Galiza vive unha emerxencia forestal e ambiental con dimensión europea. Os propios expertos de Copérnicus trasladáronnos un dato demoledor. 198.459 hectáreas queimadas en Galiza. Esa cifra é territorio destruído, solo degradado, economía rural danada e a radiografía dun modelo que non funciona. En Bruselas falouse de reforzar capacidades de anticipación e de restauración, de utilizar os datos para transformar o territorio, non só para contar hectáreas. Galiza ten que estar á altura dese nivel de exixencia. Pero para estar á altura non chega con palabras. Hai que comprobar se os medios están onde teñen que estar e cando teñen que estar. E aquí temos o exemplo máis claro desta campaña. O helicóptero pesado contra incendios. Tras a vaga de lumes de 2025, a Xunta comprometeuse a reforzar os medios aéreos e incluíu ese helicóptero, o primeiro deste tipo en Galiza, como peza central do Pladiga 2026, que sí que o lemos, señor Rodríguez. Pois ben, o pasado 6 de xullo foi o propio presidente Rueda quen confirmou que ese helicóptero non chegará ata setembro. Recoñeceuno el, falando dun retraso e dunha incorporación progresiva. E hai un dato aínda máis grave. Segundo o portal de contratos públicos, a licitación resólvese tarde e o servizo só estará operativo 2 meses, non 4. É dicir, as brigadas afrontan xullo e agosto, o núcleo máis duro da campaña, sen o medio que a propia Consellería cualifica como fundamental. Falamos dun helicóptero capaz de transportar un helibalde de 2.500 litros, de traballar de sol a sol e cargar en encoros e demais, pensado precisamente para incendios de comportamento extremo e zonas de difícil acceso. E non estará dispoñible na parte máis dura da campaña. E xa sabemos a resposta do Goberno, que a incorporación de medios é progresiva. E permítanme adiantarme a réplica. O problema non é cantos medios ten a Xunta no papel, senón que falta xusto o medio fundamental nos 2 meses de máximo risco. E non serve un helicóptero excelente que chega cando xa pasou o peor. Iso é como poñer paraugas cando xa rematou a choiva. E é a evidencia dun problema político. Prométense medios, pero non se planifican a tempo. Anúnciase reforzo, pero o reforzo chega tarde. E permítanme contrastar 2 noticias publicadas onte mesmo. Primeira, bombeiros búlgaros formándose en Toén nun circuito definido como o Disney World do 4x4, o referente europeo na loita contra o lume. E segunda, os 3 sindicatos con representación no dispositivo, CIGA, UGT e Comisións Obreiras, denunciando que a contratación de medios chega tarde e que en plena campaña de risco aínda faltan camisolas ignífugas, pantalóns, botas e autorrescatadores. Temos un circuito cualificado como o mellor de Europa para formar bombeiros de outros países e ao mesmo tempo as brigadas propias sen o equipo completo para sair a un lume.
é o contraste real entre o escaparate e a trincheira. E que pedimos? Nós pedimos ao Parlamento que inste a Xunta a 6 compromisos concretos. Primeiro, a revisar os protocolos de seguridade e a avaliación do risco para incendios de comportamento extremo, errático ou cambiante. Segundo, implantar unha avaliación post-intervención obrigatoria tras cada campaña de alto risco e cada incendio de especial relevancia coa participación de persoal de base, de mandos intermedios e de responsables técnicos. Terceiro, garantir criterios homoxéneos de intervención, coordinación e seguridade para todo o dispositivo, sen distinción entre persoal da Xunta, de SEAGA ou brigadas municipais. Cuarto, garantir formación continuada en seguridade operativa e comportamento do lume para todo o dispositivo. Quinto, remitir ao Parlamento en 3 meses un informe detallado sobre os incendios de Herbón e Moreiras con cronoloxía, medios mobilizados, cambios de estrategia e conclusións técnicas. E sexto, reforzar estruturalmente as políticas de xestión da biomasa, da ordenación do territorio e da redución do risco dos grandes incendios. Por todo isto, señorías, esta PNL non é un xesto simbólico. É unha exixencia mínima para un país que xa se queimou demasiado, que xa perdeu demasiado solo, demasiado monte, si acaba agora, demasiado monte e demasiada confianza. É unha exixencia mínima tamén para as persoas cuxas vidas e medios de vida se puxeron en risco en Herbón, en Moreiras, na vaga do 2025 e que hoxe seguen expostas a incendios de comportamento extremo cun sistema que aínda non garante nin a súa seguridade nin as das brigadas que as defenden. Se a Xunta quere estar á altura ten que asumir que o modelo actual está agotado. Moitas gracias. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Pois grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. O Grupo Socialista vai apoiar esta proposición non de lei porque coincide en boa medida co traballo que levamos desenvolvendo dende o Grupo Parlamentario Socialista nesta Cámara. E este debate chega despois da moción que defendemos onte sobre a prevención e planificación dos incendios forestais. Un debate no que pusemos en riba da mesa a improvisación permanente da Xunta de Galicia en materia de incendios forestais e de prevención, a falta dunha verdadeira planificación preventiva, a externalización de funcións esenciais do operativo, a temporalidade de boa parte dos seus efectivos e a ausencia dunha planificación seria que permita anticiparse os incendios en lugar de limitarse a reaccionar cando o lume xa está en riba das vivendas. Falamos dun modelo que continúa concentrado os esforzos na extinción, cando os expertos levan anos advertindo que a verdadeira batalla se gaña antes de que aparezca o primeiro lume. Dun modelo que mantén brigadas temporais, tanto no operativo propio como nas brigadas municipais, tamén nas de SEAGA, obrigando cada ano a empezar prácticamente de cero, con contratacións tardías, equipos incompletos e unha organización condicionada pola estacionalidade. Dun modelo que segue chegando tarde á prevención, que non aproveita todo o potencial de inverno e da primavera para reducir o risco e que ano tras ano nos deixa máis expostos fronte aos incendios cada vez máis rápidos, máis intensos e máis peligrosos. Porque cando falla a prevención, cando falla a planificación e cando se mantén un modelo baseado na improvisación e na temporalidade, o que se pon en risco xa non é só o patrimonio forestal, que tamén o que se pon en risco, e o reitero, é a seguridade da cidadanía. Cada vez que un incendio obriga a activar unha situación operativa 2, ameaza vivendas e mantén aldeas enteiras pendentes da evolución do lume. E estamos nese momento diante do fracaso dunha política que chegou tarde. Onte, como decía, tivemos ocasión de falar da importancia da prevención, da necesidade de planificar con tempo e da responsabilidade da Xunta
na organización do dispositivo. Por iso non vou a repetir de novo ese debate. Falaremos doutra cuestión tamén de igual importancia, como debe evolucionar o sistema público de defensa contra incendios para responder á realidade que xa estamos vivindo, porque os incendios cambiaron e cando cambia o problema tamén teñe que cambiar a solución e o modelo. Durante moitos anos Galicia preparouse para combater incendios forestais convencionais, incendios que, obviamente, a rapidez e a capacidade dos medios de extinción eran determinantes, o siguen sendo, pero hoxe estamos diante dunha realidade distinta, completamente distinta. Incendios máis rápidos, máis intensos, máis imprevisibles, con cambios bruscos de comportamento, capaces de poñer en risco aldeas enteiras en cuestión de minutos. E os maiores especialistas europeos en incendios forestais, entre eles Marc Castelou, levan anos advertindo de que os incendios de quinta e de sexta xeración xa non poden combatirse exclusivamente desde a extinción. Son incendios que poden modificar as condicións atmosféricas ao seu redor, cambiar de dirección de forma repentina e superar facilmente dispositivos pensados para outro tipo de lumes, como son as brigadas municipales e as brigadas de SEAGA. Sí, non valen para estes lumes, señorías do Partido Popular, esos operativos. Iso significa que a mellor resposta ten que empezar moito antes. Por iso compartimos boa parte desta iniciativa. Compartimos que hai que reforzar a seguridade operativa, que revisar protocolos, que mellorar a coordinación. Compartimos que a formación continua debe formar parte da carreira profesional de todo o personal, porque as brigadas municipais, reitero, non están formadas para estes incendios. E tampouco os que van a contratar este ano esas 42 brigadas de SEAGA. E compartimos sobre todo a necesidade de que despois de cada gran incendio e de cada campaña de alto risco exista unha avaliación de cada unha deses incendios, serio, rigurosa e independente do que ocorreu. Isto xa o pedimos o Grupo Socialista en moitas iniciativas, porque un servicio público moderno non se limita a actuar, ten que aprender e mellorar. Por iso compartimos que o Partido Popular non compartimos e nos sorprende que o Partido Popular rexeite reiteradamente iniciativas do Grupo Socialista. Eu non sei por que se ríe tanto, señora Cristina, porque de verdad isto é un debate bastante serio no que están ameazados compañeros e compañeras súas este verán, como pasou o ano pasado en Oimbra. Parece mentira que vostede forme parte deste corpo, non? Como a elaboración e remisión ao Parlamento dun informe anual de avaliación do Pladiga no que se analizase o grado de cumprimento dos seus obxectivos, as actuacións preventivas desenvolvidas, as incidencias detectadas e a lección aprendidas ao remate de cada campaña. Vou facer un inciso. É que, mire, estamos falando de incendios de quinta e de sexta xeración, que se levan por diante a bombeiros e a bombeiras como pasou en Oimbra, a brigadas municipais que non están formadas. E vostedes sonríen unha e outra vez. E a min, de verdad, é que me saca de quicio. E sigo. E esa cultura do estudo e da acción de contas ten que formar parte da propia organización do sistema. A Xunta de Galicia ten que dar contas e ser transparente. Parece que é moito pedir. Porque analizar significa mellorar, protexer mellor aos profesionais e evitar que os mesmos erros se repitan unha e outra vez. Pero tamén penso que debemos facer unha reflexión amplia, profesionalizar o dispositivo, impartir formación, mellorar os protocolos, coordinar mellor os medios. Pero profesionalizar significa tamén construir unha organización sólida, unha organización en que cada profesional saiba exactamente cal é a súa función, unha cadea de mando perfectamente coñecida, procedementos cumpridos por todo o operativo, en que a información circule con rapidez e, sobre todo, unha organización capaz de adaptarse aos cambios que está experimentando este comportamento do lume. Os incendios, como decía, cambiaron e hai 2 incendios que ilustran esta nova realidade. Os que comentaba a portavoz do Bloque Nacionalista Galego, os de Herbón, en Padrón, e os de Moreiras, en Boborás. 2 incendios separados por poucos días, 2 incendios que obrigaron a activar a situación operativa 2 por esa proximidade das lapas ás vivendas. 2 incendios nos que centos de profesionais realizaron un traballo extraordinario para protexer as persoas e os núcleos habitados. Desde esta tribuna quero recoñecer
ese traballo de todos e de todas as profesionais que participaron na extinción, pero tamén da veciñanza, como sempre, porque unha vez máis os veciños e as veciñas demostraron unha enorme responsabilidade, pero precisamente porque todo rematou sin consecuencias irreparables, temos a obriga de preguntarnos que podemos facer para que a próxima vez o risco sexa menor. E quero determe un momento en Boborás, porque aquí o máis interesante daquelos días non foron as imaxes do operativo, foi escoitar os propios veciños e veciñas. Os veciños decían unha frase que debería facernos reflexionar a todos e a todas. E decían, isto tiña que suceder tarde ou cedo. E por que o decían? Porque levaban anos vendo como os cortalumes deixaban de manterse, porque veían medrar os tosos, as silvas e os fentos, porque coñecían perfectamente o territorio, porque sabían que toda esa biomasa acumulada convertía o monte nun auténtico polvorín. E decían algo máis os veciños e as veciñas. Decían que seguramente costou moito máis mobilizar decenas de brigadas, motobombas, medios aéreos e maquinaria pesada para apagar aquel incendio que manter limpos eses camiños durante os anos anteriores. Sí. E creo, sinceramente, que esa reflexión resume o que significa facer prevención, porque silenciosa non dá esas fotografías dos helicópteros, remato, pero cando falla esa prevención, toda Galicia acaba sufrindo as consecuencias. Máis coordinación, máis avaliación, máis organización, máis capacidade de anticipación e maior coñecemento do territorio. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Rodríguez da Costa. Polo Grupo Popular ten a palabra o señor Rodríguez Conde. Gracias, presidenta. Bos días, diputados e diputadas. Vamos a ser serios logo, xa que se está falando de seriedade e rigurosidade, vamos a selo. Primeiro, algo dirixido á señora Marcaz. Cando falamos de seriedade e de rigurosidade, de datos reais. Vostede falaba aquí, falou onte varias veces de Copérnicus, vale? Eu, sin embargo, de Copérnicus non vou a falar. Eu vou falar do informe do Ministerio de Transición Ecolóxica, do MITECO, non ten nada que ver con nós, seus amigos en Madrid, no cal aporta información, gráficos, shapes de incendios, traballo técnico realizado sobre o campo, técnicos públicos, no cal aporta unha superficie. Eu non quería chegar a falar de superficies, calquera superficie queimada non é bo para Galicia. Pero vostede xa onte, xa o dixo 4 ou 5 veces, hoxe volveu a dicilo. Voulle deixar este informe á presidenta para que o teña aquí e poda usted leelo. Gracias. Ese informe, 40 e pico páxinas, é moi fácil de ler. Nun deses informes trae unha tabla importante, non, importantísima, donde fala da superficie ardida en Galicia. Sí, da superficie ardida en Galicia. 118.000 hectáreas. E o di o Goberno de España, non o di a Xunta de Galicia nin Copérnicus. 118.000. Hai que ser serios cando se fala a sociedade da superficie ardida en Galicia. Moi serios, xa que estamos falando de seriedade. Moi serios. Por que aporto isto? Porque considero que cando a sociedade ten que ter claro, pois, a superficie ardida. Espero que vostede poida aportar a mesma información oficial, rigurosa, aportando datos gráficos, shapes de incendios, realizado a pé de campo por técnicos públicos, e o entrega á presidencia para que diga se a superficie que vostede di é a real. Un dos dous non concorda. Falando de seriedade tamén, agora, señora da Costa, creo que non é a persona adecuada que vostede poida ter
en xuicio a compañeira e valorar se é a boa profesional ou non. Eu considero que Cristina é unha boa profesional. Vostede referiuse a ela tendo en consideración a súa profesionalidade. Non me gusta eso, non me gusta. E agora vamos a facer unha proposta ao Bloque Nacionalista Galego. Xa que tanto falan aquí deses 6 puntos, vamos a facer unha proposta. Señora Valcárcel, si vostede no seu seguinte turno, na réplica, ratifica que todos eses 6 puntos que está mencionando se incluyen no Pladiga e xa os está realizando a Xunta de Galicia, porque así é, o Partido Popular vota a favor desta iniciativa. Se o recoñece públicamente aquí, nesta sesión plenaria, que estes 6 puntos que vostedes traen xa veñen reflejados no Pladiga e xa son unha realidade porque se están executando, o Partido Popular, o noso grupo, estará disposto a votarlle a favor. Vamos a ver. Ora, indo ir aos 6 puntos que vostedes presentan, vou ir argumentando o porqué desta proposta. No seu primeiro punto, decir que o Pladiga 2026 establece como parte de planificación anual a actualización dos procedementos operativos, das instruccións técnicas e das medidas de seguridade do persoal, en función da evolución e do coñecemento técnico e da experiencia adquirida, que tanto falaba vostede. En este caso, na xestión de incendios forestais incluídos en episodios de comportamento extremo. No punto 2, decir tamén que o Pladiga establece un sistema de planificación anual baseado na avaliación permanente do funcionamento do dispositivo, na análise de resultados obtidos e na actualización dos procedementos de actuación en función da experiencia adquirida durante as campañas e das incidencias registradas en incendios anteriores de maior complexidade. Ademais, a organización do operativo favorece a transmisión de información entre os distintos niveis de responsabilidade técnica e operativa, polo que a finalidade perseguida pola proposta xa se atopa incorporada aos mecanismos de mellora previstas neste plan. Volvemos a dicir o mismo, xa se está facendo, xa é unha realidade. O punto 3. O propio Pladiga integra nun único dispositivo operativo os medios propios da Administración Autonómica, os medios xestionados pola empresa pública SEAGA e os restantes recursos incorporados mediante os instrumentos de colaboración e coordinación previstos na normativa, garantindo a actuación baixo unha dirección operativa común e conforme aos mesmos procedementos de intervención e seguridade que tanto tamén se fala. No seguinte punto, o 4, cando fan referencia á formación continuada e periódica na seguridade operativa, que saiban vostedes, señorías do BNG, que o modelo de formación previsto no Pladiga, volvemos ao Pladiga, responde ao principio de mellora continua das capacidades do operativo, mediante programas de formación inicial, reciclaxe e actualización adaptados á evolución das técnicas de prevención e extinción. As innovacións en materia de seguridade e as novas tipoloxías de incendios forestais. Ademais, a planificación anual permite adecuar os contidos formativos, esa formación, ás necesidades detectadas en cada campaña. Se vai evolucionando a formación vendo tamén a tipoloxía dos incendios. No punto 5, vostedes fan mención aos 2 incendios, o de Herbón en Padrón e o de Boborás en Oreiras. Con respecto ao de Padrón, comprenderán, eu estaba ali en Herbón desde o minuto cero, avisado polos propios veciños, estuvemos durante toda a tarde participando e botando unha man ao operativo desplegado ali. Ás poucas horas de iniciarse o lume xa había un PMA e un PRM situados na Nacional 550, na cal había xa medios técnicos do SPIF, estaba persoal do 112, había membros de corpos e forzas de seguridade do Estado,
mobilizado e outro persoal mobilizado. Estuven ali o viernes, durante a noite baixou a intensidade do lume, o día seguinte reavivouse, tamén volvemos a estar, en este caso, en Carcacía, na zona de Cruxeiras, Rial, tamén a noite se procedeu prácticamente á estabilización de dito lume. E con respecto de Boborás, que casualidade que parte un dos membros do director técnico de extinción dese lume, Luis Iglesias, compañeiro meu, me puxen en contacto con el para ver como iba a situación, explicándome as distintas estrategias que estaban desenrolando que tamén procederon á súa estabilización. Por que menciono isto, señorías? Porque en todo momento e en primeira premisa, que temos falado aquí, os protocolos de seguridade priman por riba. E a coordinación real entre os distintos efectivos foi a que posibilitou a extinción destes lumes. Remate, por favor. É claro, es que non vi aquí. É que temos un fallo no ordenador. Claro, es que yo iba a regular. Si hai un fallo no ordenador, depois explicarei o que pasa, pero pero bueno, vai rematando. Sí, vai rematando. Gracias. E despois, con respecto ao informe que vostedes solicitan na súa PNL, decirlle que o procedimento normal que permite o Parlamento, sin ningún problema, creo que se solicitan, terán esa información e moitas máis información que poidan ter. Non quería rematar a miña intervención sin aportar un dato. Xa sei que ao Bloque Nacionalista non lle gusta moito que aporte os datos de número de lumes e intencionalidades. Sí, é importante que o sepan. E collín 15 días antes do 12 de agosto. A partir do 12 de agosto foi cando empezaron os grandes incendios forestais en Ourense, pois collín 15 días anteriores. Dende o 12 de agosto ata o 28 de xullo. Tuvemos en Galicia en 15 días, en eses 15 días previos ao que pasou despois, 444 lumes. 444. Deses 444, sabes cantos eran intencionados? 331. Estes datos teñen que saber vostedes, así como a propia sociedade. É importante que o sepan, porque así poden tamén comprobar e darse unha idea da tensión que vai sometido o dispositivo durante días tras días e tras días. É normal que en algún momento algún lume se poida escapar. Porque volvo a pedirlles, que sempre digo, comparen, agora xa non me gusta utilizar comparen, pero sí que valoren o dispositivo que temos en Galicia. E non, xa sei, ustedes veñen aquí a criticar, pero bueno, sí que considero que estes avances que onte mencionei, hoxe non vou a reiterar o que dixe xa onte, todos eses avances que ten este servicio, gracias ao Partido Popular que está gobernando ahora e de anos anteriores, demostran a capacidade de extinción deste gran operativo. Bueno, recórdolle para acabar a oferta que lle fixen, teña en consideración, espero que ahora na réplica acepte o que lle propoño eu e terá o voto a favor do Partido Popular. Gracias. Nada máis, moitas gracias. Non funciona, pero ahora vou explicar eu. Temos un problema co ordenador. Hoxe é un día de incidencias. Se tuvemos aí tamén abaixo antes outras incidencias, debe de ser que tamén queren descanso, que se aveciña o brao. Entonces temos dúas solucións. Eu podo controlar desde aquí, se o deputado ou deputada quere sentirse máis cómodo, pode traer o teléfono e controlar o tempo ela mesmo desde aí. Eu deixolle as dúas posibilidades. Se quere co seu teléfono pon aí 3 minutos e senón lle vou avisando eu. Vale, pois ben, cando queira. Señor presidente, señorías, antes de nada, agradecer ao Partido Socialista polo apoio á PNL e por compartir moitas das nosas reivindicacións. Señor Rodríguez, vamos a ver, eu creo que dixen en todo momento que nos reuníramos en Bruselas a semana pasada cos expertos de Copérnicus. De feito, veu o que no leva, que desde Italia para reunirse con nós. Que eu sepa,
Copérnicos non é privado. Non? É da Unión Europea a referencia. Funcionan con imaxes satelitales e non fai falta que me enseñe eso, que os teño perfectamente claro. Revisan cada pouco. Ese informe é de fai uns meses. Copérnicos sigue revisando e sigue actualizando. De feito, en novembro, se o recorda pola prensa, aparece unha cifra maior, 200.000 hectáreas. Ahora, revisando, quedou en 198.000. Por favor, sexan vostedes serios cos datos. E que nos pidan a nós seriedade, me parece increíble. Estoulle falando de datos actualizados a semana pasada en Bruselas. Eses non están actualizados. Pero é o de menos ao final as cifras, aínda que vostede diga 118.000, non lle parece unha auténtica salvaxada. O problema que teñen vostedes é que a realidade non é con datos que lle dé ninguén. E sigo dicindo, Copérnicos é a referencia en Europa. E despois de escoitalo, pois a verdade me pareceu moi ben esa oferta, pero vostede mire por onde, quedouse en 5 puntos e olvidouse do sexto. Sabe que di o sexto? Reforzar estruturalmente as políticas de xestión da biomasa, ordenación do territorio e reducción do risco de grandes incendios. Está de acordo con ela tamén? Estar de acordo non é telo no papel, é cumplilo. E é imposible que o cumplan ca realidade que vostedes fan ao final. É que a realidade, volvolle a repetir si quere, o que xa dixen antes, é que tras prometer, por exemplo, un reforzo aéreo, ese primeiro helicóptero pesado en Galiza non estará operativo ata o 1 de setembro, porque licitan o contrato o 26 de xuño, despois desta campaña de alto risco, dicindo que é un medio fundamental. E despois as brigadas van a afrontar xullo e agosto sen ese reforzo. Iso é poñelas a cubrir un baleiro que é responsabilidade da Xunta, do Goberno. Polo tanto, señorías do PP, eu dígolles que se votan en contra desta PNL ou a relativizan, como parece que queren facer, é que non queren facer revisión específica dos protocolos, non queren avaliación obrigatoria posintervención, non queren criterios homoxéneos de seguridade para todo o dispositivo, que eso remarquei no todo o tempo, e que aceptan que o helicóptero pesado chegue fora de tempo. Nós non podemos compartir esa mensaxe, é imposible. Por iso mantemos esta iniciativa e pedimos ao Pleno que lle diga á Xunta, a súa Xunta, algo moi simple, que xa non chega con apagar, hai que protexer as brigadas, aprender de cada incendio e ter os medios e os protocolos onde e cando se precisan. Moitas grazas. Moitas grazas. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Paula Prado, sobre a proposta de resolución que se presente co fin de reclamar a convocatoria de eleccións xerais e máis a demanda que a Xunta debe trasladar ao Goberno Central en relación coa corrupción que está a afectar o PSOE. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Prado, que non estaba antes cando eu anunciei. Temos un problema co ordenador. Entón, hai dúas solucións. Unha pode ser eu controlo o tempo por o teléfono ou que lle deixen un teléfono para que vaya mirando como vai a ejecución do tempo aí nos... Entón, así, controlamos os dous. Entón, cando queira... Gracias, señor presidente. Señorías, bueno, hai momentos onde a política deixa de ir de ideoloxías e pasa a ir de decencia. Este é un deses momentos, porque hoxe
Non imos debatir se uns baixamos impostos e outros os suben, ou se uns son os do non a todo e outros somos os de si a Galicia. Hoxe imos falar de si España merece un goberno que goberne ou un goberno que vive permanentemente sentado no banco dos acusados na actualidade xudicial. Señorías, chegou a hora. Chegou a hora da decencia. Este goberno sanchista e corrupto non pode estar nin un minuto máis ao fronte de España. A nosa cidadanía merece máis. Este goberno central xa non é que teña unha mazá podre, é que ten o cesto enteiro. E o máis curioso de todo é que o propio Pedro Sánchez pois xa nos deu a razón. Dixo que non convoca eleccións para evitar que gobernen as dereitas. Que significa eso? Pois significa que xa entende que non ten o respaldo da cidadanía, que xa non ten a confianza das urnas e que se hoxe pon as urnas na rúa, pois perde as eleccións e, por tanto, menudo sistema democrático o que di e o que pensa e o que ten pensado na súa cabeza o señor Pedro Sánchez. Xa non sei que perdo, pero bueno, téñolle medo ás urnas. Se atrincheira na Moncloa, e por qué? Porque sabe que a rúa xa lle deu as costas. E aí está a grande fraude democrática. Non goberna porque teña a confianza, goberna porque suma escanos, non continúa porque os cidadáns o queiran, continúa porque necesita gañar tempo. Tempo para defenderse, tempo para resistir, tempo para tapar escándalos. Porque a realidade é demoledora. Miren, cada vez que abrimos un xornal aparece unha nova investigación. Cada vez que se abre un auto xudicial aparece un novo nome, ou varios. Cada vez que fala un xuiz, cala un ministro ou unha ministra. E cada vez que comparece un portavoz socialista hai un escándalo máis que explicar. E xa perderon a conta. 126 imputados. Non sei se mentras eu falo pode ser que estén comunicando algún máis, porque o ritmo é absolutamente vertixinoso. Pero parece que non son suficientes para marchar da Moncloa dunha vez. Señores socialistas, teñen vostedes hoxe máis imputados que diputados, que xa é decir. Nunca se viu unha situación igual na historia da democracia. Bueno, sí. O PSOE xa recibira no 2016 a maior condena por corrupción da historia da democracia, casi 700 millóns de euros dos eres de Andalucía. Pois agora están competindo con vostedes mesmos para ver se superan o caso dos eres e se converten no goberno máis corrupto da historia de España. Ese goberno dos eres, con todas as condenas, algún xa é reincidente, porque aquí está o señor Zarrías, que tamén está agora nunha das tramas do goberno de España. Pois miren, señorías, este goberno xa está finiquitado, porque este goberno non goberna, simplemente está no goberno. E por que Sánchez debe convocar eleccións e devolverlle a palabra á cidadanía nas urnas? Pois porque, miren, hai un mandato parlamentario claro e hai que cumplilo. Congreso e Senado xa lle pediron a Sánchez que se someta a unha moción de confianza e devolva a voz aos españois. Pero el sigue atrincheirado. Sánchez pretende gobernar de espaldas á cidadanía e tamén, xa o ten dito moitas veces, sin o Congreso e sin o Senado. É unha situación inasumible e, insisto, debe acabar este mandato que xa está esgotado, que non ten impulso para políticas públicas e que o goberno non está a resolver os problemas dos cidadáns, está a resolver os problemas da familia do presidente e os problemas do Partido Socialista. Imos facer un repaso. Na última sesión plenaria, o pasado 17 de xuño, o Parlamento de Galicia expresou a súa preocupación pola gravidade dos casos de corrupción que afectan ao entorno político e institucional do presidente do Goberno de España. Aprobamos unha iniciativa que reprobaba a actitude do Goberno na que se reclamaba a inmediata asunción de responsabilidades políticas, a plena colaboración coas investigacións en curso e o respecto absoluto á independencia xudicial e á liberdade dos medios de comunicación, algo tan sinxelo e algo que non debería de estar cuestionado en democracia. Pero sí, señorías, cuestiónase a independencia xudicial, cuestiónanse os medios de comunicación
e non só non se colabora ca xustiza, sino que se intenta torpedear e obstruir as investigacións xudiciais que se están en marcha neste país. Esta iniciativa non era froito dun capricho, é a consecuencia dunha actualidade que provoca un clima irrespirable. Miren, señorías, por primeira vez en España, un fiscal xeral do Estado foi condenado. Un exministro número 2 do Partido Socialista condenado por organización criminal e outros delitos de corrupción, xunto ao seu colaborador, Koldo García. Sentenza, xa non estamos falando de presuncións nin de investigacións, sentenza na que quedou acreditado, entre outras moitas cousas, que se contrataban prostitutas en empresas públicas, ou que se pagaban prostitutas sacadas de catálogos, ou que se pagaban pisos de amantes con mordidas de casos de corrupción e con mordidas de contratos públicos, señorías. Pero xa hai tempo que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego renunciaron a defender o feminismo e os dereitos fundamentais das mulleres. Seguimos ca actualidade. Miren, a muller do presidente plurimputada xunto a súa asesora en Moncloa. O irmán do presidente procesado esperando a sentenza, eso sí, en Moncloa tocando piano. O seguinte número 2 do Partido Socialista, o señor Sánchez Cerdán, en liberdade provisional, tamén imputado por organización criminal e varios delitos de corrupción. Por primeira vez na historia deste país, este é o goberno das primeiras veces. Un expresidente do goberno imputado e con moitas dificultades para explicar pois a procedencia dunhas ollas valoradas, valor catastral, 1,3 millóns de euros. Atopados hai 50 días que atoparon esas ollas e a día de hoxe aínda non foi capaz de dar unha explicación de onde proceden as ollas. Pediu un pouco de tempo, pediu 10 días, van 50. Pero o que é máis grave é que lle acaba de decir ao Ministerio de Facenda que paralice unha investigación tributaria a él e a súa familia. Quen non ten nada que ocultar, non ten nada que temer, señorías. E o propio presidente Zapatero está recoñecendo a súa culpabilidade cando non dá ningunha explicación dos delitos que se lle atribúen, sino que simplemente pretende a anulación de todo o proceso e mesmo pretende que se paralice a investigación da Axencia Tributaria. Leire Díaz, a fontaneira do PSOE, ninguén do PSOE a coñece, pero iso sí, tiña acceso privilexiado a Fiscalía Xeral do Estado, a Directora Xeral da Guardia Civil, o Guan, o TU e a toda a cúpula socialista e ministerial que agora ninguén a conoce, pero ela xa dixo que vale máis polo que cala que polo que fala. O dao da Policía Nacional, imputado por agresión sexual a unha subordinada. O dao da Guardia Civil, imputado por obstrucción á xustiza e prevaricación no caso das cloacas do PSOE. A este Guardia Civil non lle abriron ningún expediente disciplinario, cando a calquera garda civil lle farían. Pero este saiu dicindo pois que el está super tranquilo porque o goberno xa dixo que o iba a protexer. A directora da Guardia Civil, que di a portavoz do PSOE, que está imputada por uns cafés. 3 presidentes da SEPI imputados. Nun só día, outra vez por primeira vez na historia deste país, 25 imputados por mordidas na empresa pública que máis cartos manexa neste país. E despois pretenden, señorías, convencernos de que aquí non pasa nada. Nada, que diría a señora Rodil. Pois mire, para non pasar nada, hai máis movementos nos xulgados que no Consello de Ministros. En calquera caso, estas que acabo de decir son responsabilidades penais que deberán dirimir os tribunais. E nós valoramos a presunción de inocencia. Pero que sí, que non imos consentir e que non haxa responsabilidades políticas por toda esta vergonza a que están sometendo a este país. Porque falamos de corrupción económica, mordidas e contratacións de prostitutas en empresas públicas. Corrupción institucional, porque se poñen institucións públicas ao servizo do Partido Socialista. E corrupción moral, señorías, porque resulta difícil recibir leccións de feminismo de calquera de vostedes dende un goberno en que aparecen pois prostíbulos, utilización de prostitutas, contratación, unha hipocresías, señoría,
que é bastante insoportable porque se predica e non se practica. Por non falar do que traga o Bloque Nacionalista Galego na Diputación de Lugo por 500.000 euros, señorías. E cando non lle quedan argumentos, pois recorren ao ti máis. Pois veñan agora aquí e tú máis. Só lles vou recordar unha cousa. Calquer asunto judicial de corrupción do Partido Popular dirimiuse nas urnas no seu día e os cidadáns decidiron se querían ese goberno ou cambialo. E calquer outro asunto está nos xulgados, ou foron xulgados ou siguen nos xulgados, pero a nós non nos escoitarán decir nunca que hai xuíces fachas, fascistas, que hai unha conspiración, nin que hai lawfare. Eso deixo para vostedes, que xa están intentando condicionar a opinión pública para que? Para logo facer un estudio e que o publiquen dous medios afíns, eu non lle vou chamar pseudomedios, como din vostedes, para que parezca que todo é unha conspiración da ultradereita e non un goberno o máis corrupto da historia de España. Máis nada, moitas gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Méndez. Xa funciona, Xa funciona, sí. Vale. Pero bueno, pon igual. Si no, pero se funciona e non é porque non me fiara o presidente para controlar eu, porque como non la... Pero si xa... Pois gracias, presidente. Moi bons días, señorías. Pois hoxe estamos aquí novamente con unha proposición do Partido Popular que o que pretende facer ruído, seguir buscando a confrontación, e, iso sí, xa iniciar a precampaña electoral porque saben que as eleccións serán no ano 27. E, polo tanto, o que pretenden é pois facer ruído. Porque, basicamente, en esta iniciativa o que piden é adianto de eleccións, que se convoquen as eleccións. Pero é que resulta que isto o levan pedindo dende o ano 23. Dende aquel xullo que non foron quen de conseguir o apoio maioritario nin coa extrema dereita, pois levan pedindo eleccións. Desde aquel día que o señor Feijóo non é presidente porque non quere. Non quere ser presidente porque podía ser, pero iso sí, que se convoquen eleccións a ver se son presidente porque é que non me dan os números, que esta é a realidade. E aparte, nun momento ahora onde, a composición parlamentaria é complicada, son 11 grupos parlamentarios, e non foi quen de acadar ningún apoio salvo a da extrema dereita, ningún apoio de ningún dos 11 grupos parlamentarios salvo o de pactar con Vox, que, por certo, un día se poñen a seu carón e outro día lles adiantan xa pola dereita. Asumindo, incluso, postulados máis propios da extrema dereita que dun partido de dereita centrista. Como esta lei, como decía o meu compañeiro, de óvulos fecundados, que teñen xa máis protección os óvulos fecundados que os cidadáns de España. Esa é a realidade. E agora buscan un acercamento con Junts porque teñen medo de que non lles volva a dar os números. Entonces vamos a ter xa un acercamento con Junts que pasaron de ser golpistas a ser interlocutores válidos como Partido Demócrata que é. E agora pois queren pasar páxina porque aquel proceso do proceso, valga a redundancia, pois xa pasou no ano 17. E o que argumentan pois para pedir ese adianto de eleccións, que, por certo, non lle escoitei a señora Prado en ningún momento na súa intervención, salvo a remeter contra persoas que xa non están no Partido Socialista, porque nós, como digo, actuamos de outra forma, teño dito en moitas ocasións, salvo falar desas cuestións, non argumentou nada por que o PP está
demandando aquí un adianto de eleccións. Porque hai outra cousa, aquí as legislaturas son de 4 anos, para todos, non só para o Partido Popular, porque parece que as legislaturas só son de 4 anos si goberna o Partido Popular. Si gobernan outros, están de ocupas, son ilexítimos, non merecen estar nos gobernos, polo tanto teñen que marchar. E se non son capaces de votalos, pois hai que incitar para que se convoquen eleccións. E falan vostedes dese adianto de eleccións, pois argumentando falla de orzamentos. Pedro Sánchez xa anunciou eses orzamentos que van a ir. E máis, sí, que é o que lles doi agora. Xa se anunciou. Incluso, onte mesmo se aprobaba no Consello de Ministros o teito de gasto para os próximos orzamentos por un importe de máis de 226.000 millóns de euros, facendo historia con estas cifras. Por lo tanto, este xa é un argumento que se cae. Falan dun bloqueo político. É certo, decía antes dos 11 grupos parlamentarios que fan moito máis difícil chegar a acordos. E precisa de máis diálogo, de máis consenso, un esforzo que hai que facer para chegar a acordos. Pero, mire, só en esta legislatura se aprobaron 68 leis. Dende que Pedro Sánchez é presidente do Goberno, se aprobaron 300 textos legislativos. Por certo, textos legislativos, sí. Bueno, textos legislativos, 300. Os mismos que na época de Mariano Rajoy. Os mismos, sí. Bote contas da hemeroteca. Os mismos. Nunca lles escoitei decir que M. Rajoy era unha persoa que tiña bloqueado o goberno e non salían textos legislativos pa diante. Sí, textos legislativos, donde hai de todo. E leis tamén. Como lle dixen, só en esta legislatura 68. E máis, lle digo, miren, dende o ano 2003 Pedro Sánchez fixo 18 comparecencias, 18, donde falou de política exterior, de fondos europeos, de paquetes legislativos, de rexeneración democrática tamén. E que fixo o PP cando estaba M. Rajoy? Pois votou en casi 70 ocasións que o Barbas M. Rajoy, o Barbas, o asturiano, depende, para que o coñezan. Pois que o Barbas acudira a dar explicacións sobre casos de corrupción. En 70 ocasións o PP bloqueou que o presidente do goberno en aquel momento fora a dar explicacións de casos de corrupción. Corrupción, que ese outro argumento que utilizan tamén, que foi o único que se centrou a señora Prado, porque debe ser especialista en estas cuestións, será por experiencia propia, solo utilizou os argumentos. Pero miren, señora Prado, 1.236 cargos dos executivos do Partido Popular ata en 60 tramas estuveron imputados e a maioría condenados. E facéndose paralelismo que fixo vostede, teñen máis imputados / condenados que todos os diputados do Partido Popular da época da democracia. Máis condenados / imputados que en toda a época da democracia. Antes xa non falamos, porque xa facían as cousas e ademais había barra libre para a corrupción baixo o mandato da dictadura do señor Franco. Acordan? O seu fundador? Pois estaba sentado á dereita deste señor. É verdade, ponlle cara rara, pois é verdade, cada un ten que acochinar co seu pasado, señora Prado, lle guste ou non lle guste, o guste ou non lle guste. E o PP, o seu partido, condenado ata en 3 ocasións por beneficiarse económicamente da corrupción. E xa lle dixen moitas veces, nós actuamos con contundencia, e iso é tomar responsabilidades. Vostedes protexen os corruptos, obstaculizan e desacreditan. Porque si, nós non falamos de nunha independencia xudicial, porque non a cuestionamos, o que cuestionamos a imparcialidade, porque haina, señora Prado, haina, e o sabe. E tamén lle digo unha cousa, mire, o único partido que tuvo que deixar o goberno por unha moción foi o Partido Popular. E poderían utilizar este instrumento porque o teñen a disposición. Pero por que non o utilizan? Porque non dan convencido a ninguén para que lle apoyen esa moción, que é esa realidade, salvo a extrema dereita. Entón, como alternativa,
pois, que fan? Pois vir aquí a facer ruído e utilizar estes espazos para intentar acadar un obxectivo en Madrid. E o problema é que non teñen un modelo ni de financiación, ni de política industrial, ni de pacto verde, ni de protección social, ou o que é peor, se o teñen, o agochan. Eso é moito peor. E o único motivo polo que queren eleccións, o único motivo é para paralizar o avance que leva sufrido España en estes últimos anos. Un avance social, un avance con emprego, con salarios. Por certo, ahora o señor Feijóo quere baixarlle o sueldo e as prestacións por ausencias. E as ausencias poden ser permisos ou baixas laborales. Esa é a política do Partido Popular. Eso que queren implantar. Por eso queren o goberno socialista fora da Moncloa para poder paralizar o avance social. E digo unha cousa, señora Prado. Haberá eleccións, primeiramente, cando as convoque o presidente do goberno, o señor Pedro Sánchez, que é o que ten a prerrogativa. Pero xa lle digo agora, váyanse preparando, porque desde ese día empezarán a pedir novamente eleccións, porque volveremos a gobernar, porque así nos dirán os veciños e as veciñas e nos darán a confianza a cidadanía no goberno socialista e no goberno de Pedro Sánchez. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista... Xa funciona. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Iago Tabarés. Gracias, señor presidente. Gracias, señor presidente. Señorías, bueno, primeiro, xa que estamos no último pleno, a última PNL deste período de sesións, pois darlle os parabéns ao Partido Popular, porque penso que esta iniciativa, mesmo esta exposición, pois é bastante acaída para rematar este período de sesións. Eu digo porque creo que representa fielmente o que foi este período de sesións. O que, bueno, as iniciativas e a utilización que se dá a esta Cámara por parte do Partido Popular. A exposición que ven de facer a deputada do Partido Popular, pois, bastante previsível. O único que me chama a atención é que, por fin, bueno, xa fixeron un deputado nunha comisión, e distinguen entre responsabilidade penal e responsabilidade política. Agora ben, o resto será ser coherente con ese pronunciamento. Por tanto, o que vou. Si existen escoitas que declaran, que manifestan que o Partido Popular recibiu financiamento ilegal, o lóxico é que, aínda que non exista por nulidade responsabilidade penal, si existise responsabilidade política. O certo é que, se algunha deputada, por exemplo, fora imputada por tráfico de influencias, por prevaricación, por suborno, etc., e non hai responsabilidade penal, si pode haber responsabilidade política. Si algunhas escoitas falan de que se recibiu ou se prometeu sexo a cambio dun posto de traballo, pode non existir responsabilidade penal, pero sí pode haber responsabilidade política. Si algún falaba de pegar o palo ao grande e de corrupción ou incluso de que algún presidente da Diputación recibía por contratos comisións de un 12 ou 13%, pois por esas escoitas pode non existir responsabilidade penal, pero sí debería haber responsabilidade política tendo en conta o criterio que ven de expor a súa señoría. E decía que tamén esta iniciativa ben representativa do que é o Grupo Parlamentar Popular, porque mire, nesta iniciativa, varias carillas de exposición de motivos, non se menciona para nada Galiza, non se menciona para nada os galegos e as galegas. Isto podería ser, de feito, estou convencido de que é perfectamente presentable en Murcia, nun concello, da igual. Aquí o que estamos é a unha estrategia marcada dende a Rúa Xénova, por certo, como se lembraba onte por o meu compañeiro Brais, pagada con diñeiro B. Por certo, que un secretario, o presidente do Partido Popular, quería liquidar, mas despois resulta que o liquidado foi el,
pero unha estrategia que realmente o que está é para utilizar as institucións galegas en beneficio desta oposición ao goberno do Estado, desa estrategia ao goberno do Estado. Lémbrolle o que lle dicía en comisión, aínda que non o pareza, porque o certo é que non o parece, tendo en conta, por exemplo, o mapa de iniciativas por concellos, que parece que o único diputado que existe é o do Partido Popular, lémbrolle que vostedes teñen 13 deputados e deputadas escollidos por Galiza. Ahora o que lles toca é exercer. E esta campaña ben podería ter un título, fai o que digo e non o que eu fago. O primeiro, vostedes falaban, e permítame que yo diga como deputado galego, mas que vive e bebe en Ourense. Vostedes falan de que non presentar proxectos de orzamentos é unha anomalía democrática. No goberno do Estado ou tamén en Ourense? Ou tamén en outras latitudes? Nós defendemos aquí, no Parlamento de Galiza, no Congreso dos Deputados e tamén no Concello de Ourense, a importancia de contar con os orzamentos en tempo, pero con rigor. E agora que están preparándos, por favor, evítennos o corta e pega de todos os anos, porque presentarán en tempo, pero presentan auténticas chapuzas. Eviten indicar partidas que non se executan ano tras ano. Pois ben, ao que íbamos. Por exemplo, no Concello de Ourense é importante presentar os orzamentos, porque vostedes gobernaron en solitario entre 2015 e 2019, sabe cantos orzamentos presentaron? Ningún. Despois gobernaron na seguinte legislatura e sabe cantos orzamentos presentaron? Un. Eso é legitimidade democrática? Nós entendemos que sí, simplemente é mala xestión que tamén, oiga, importa a Ourense. Vostedes falan de loitar contra a corrupción, pero, mire, señoría, a corrupción realmente e tristemente a teñen perfectamente normalizada, porque vostedes veñen aquí a falar de fontanería cando están pedindo 15 anos a un exministro do Interior por unha operación Kitchen destinada a buscar a impunidade do Partido Popular e a impedir o normal funcionamento da Administración de Xustiza. Hai en tramitación o caso Montoro, donde ele é autor mediato, pero me imagino que haberá moitos deputados e deputadas que son os autores inmediatos e veñen aquí a falar de corrupción sin decoro ningún, e se porse colorados. Mas despois nesta Cámara, cando teñen que falar e cando teñen que votar sobre corrupción, votan en contra de calquera iniciativa. Nós propusemos unha oficina antifraude, como existe en Cataluña, Navarra ou Andalucía, e como existía en Baleares ou Valencia, existía ata que chegaron vostedes e Vox ao goberno, e vostedes votaron en contra. Propusemos comisiones parlamentares para investigar a contratación discrecional, que é o 42%, según o Consello de Contas, do gasto executado. E por qué? Porque existían indicios de adxudicacións cando menos peculiares a irmá de Feijóo, digo, en contratos troceados. E tamén o cuñado, onde lle adxudicaban a súa empresa contratos en algo que non realizara, en actividades que non realizara ningunha vez. Ao compañeiro de Ayuso, a altos cargos da Xunta de Galiza, o mesmo a empresas de deputadas deste Parlamento. E vostedes votaron en contra desa comisión de investigación. Vostedes falan de investigar, mas negan a transparencia. Señoría, vostede falaba de cumprir acordos parlamentares. Ben, pois este Parlamento pediu á Xunta de Galiza o documento sobre Altri coa empresa Impulsa e non o enviaron. Contratos con diferentes empresas relacionadas co Partido Popular tampouco se enviaron. Con pseudomedios tampouco se enviaron. Por certo, un pseudomedio onde entrou a UCO o outro día. De investigación de residencias. Pediu o Parlamento e vostedes non os enviaron. Incluso o propio Núñez Feijóo ten pendente de justificar unha variación patrimonial de 800.000 euros e seguimos agardando. Dende o Bloque Nacionalista Galego insistimos, nós seguiremos a ser contundentes contra a corrupción. A corrupción do Partido Popular, a corrupción do Partido Socialista, señor Ojea, tamén coa corrupción dos seus, coa corrupción absolutamente toda. E, por certo, brevemente, en relación coa independencia do Poder Xudicial, mire, señoría, foi o propio presidente da Xunta o que falou de lawfare xudicial. Non foi, existen, por suposto, máis resolucións que desde logo deixan ver a existencia de un posible lawfare, pero incluso o presidente da Xunta, ex-conselleiro de Xustiza, falou de lawfare judicial. E estes días, tanto a Cadena Ser como a Vanguardia falaban de que 2/3 das persoas pensan que existen lawfare. Pero, mire, señoría,
eu pediríalle, tanto o Partido Popular como os deputados que teñen no Congreso dos Deputados, que mentras non hai eleccións traballen por Galiza, que poñan os intereses dos galegos e das galegas por enriba das instruccións de Xénova, que traballen pola mellora das pensións, pola mellora das infraestructuras para Galiza, por un tren de cercanías, por un cambio no modelo de financiamento, por a quita da débeda, por a transferencia da AP9 ou o incremento do autogoberno para Galiza, e tamén para evitar a regresión dos dereitos das persoas, do dereito á igualdade, da igualdade de xénero, da igualdade de raza e da igualdade de credo, para unha morte digna, para que non se supriman esos dereitos, nin no aborto, nin na morte digna, para que incluso os enfermos podan estar asegurados. Porque, señoría, o problema das baixas laborais, as baixas laborais non é un cancro. O cancro é o que provoca as baixas laborais. E por eso as persoas que teñen e que padecen cancro, me parece sorprendente a súa falla de sensibilidade, necesitan asistencia sanitaria, pero tamén unha garantía de que o seu sustento, as súas condicións de vida poden permanecer. Señoría, o Bloque Nacionalista Galego garante unha persecución da corrupción, repito, a do Partido Popular, do Partido Socialista e a de Democracia Ourensana, calquer tipo de corrupción, na defensa dos dereitos das persoas e o respeto ás institucións democráticas. Estamos agardando por vostedes. Nada máis e moitas gracias. Sí, está resolto, sí. Digo, por non traer o teléfono. Grupo autor da proposición non de lei. Gracias, señor presidente. Ao señor Tavares parecelle mal que traigamos unha PNL para falar de regeneración democrática. Bueno, pois é que non falamos de Galicia. Pois mire, non aparece Galicia porque estamos falando de corrupción. E se falamos de corrupción en Galicia hai que falar do Partido Socialista e creo que a eles non lle vai a gustar, señor Tavares. Pero bueno, podemos vir falar de Israel, de outros países que a vostedes lles interesan, claro, pero non podemos falar do goberno de España, é mellor vir falar de outras cousas. Pois mire, ter un goberno do Estado sen orzamentos, señor Tavares, é unha obriga constitucional, os orzamentos, eu non sei se vostede o sabe, e por tanto, como obriga constitucional, hai que facelo. E que máis quere que lle afecta a Galicia que un goberno do Estado que non está atendendo ás necesidades de Galicia porque non ten orzamentos? Mire, eses diputados que vostede di que non traballan en Madrid presentan moitas iniciativas, sí, en algunha que preguntan por temas de Galicia, sabe cal é a resposta? Non se pode atender porque non están os orzamentos do Estado aprobados, porque están prorrogados, señor Tavares. Esa é unha resposta do Goberno de España ante preguntas dos nosos deputados e senadores. Mire, señora Méndez, vostede nin esgotou o tempo. Non tiña xa nada máis que decir. E mire, sabe por que Alberto Núñez Feijóo non é presidente? Sabe por que non é presidente? Porque non quiso pactar cos herdeiros de ETA. Eso llo deixamos a vostedes. Nós temos principios, señoría. Temos principios. E mire, quen di, no, todos esos que usted citou xa non están no Partido Socialista. Señora Méndez, de onde vais o señor Zapatero no Partido Socialista? Xa non é afiliado, nin forma parte do Partido Socialista? Levante a cabeza. Que vengo aquí a decir que todos os que eu citei xa non formaban parte do Partido Socialista. O señor Zapatero sigue formando parte do Partido Socialista, señora Méndez? Claro, non, porque dixo que todos perderan a militancia. O DAO sigue sendo DAO. A directora da Guardia Civil sigue sendo directora da Guardia Civil. Entre o Barbas e os Ollas, señora Méndez, quédome co Barbas. Sexa quen sexa, que non sei quen é. Mire, di a señora Méndez que actúan con contundencia. Señora Méndez, con quen actúan con contundencia? Co señor Tomé? Vostede que resposta lle dou ás víctimas de agresión sexual do señor Tomé que contactaron con vostede para decirlle que o señor Tomé as agredira sexualmente? Que contundencia tivo vostede, señora Méndez? Ningunha. E sigue abrazando ao señor Tomé. E vostedes cómplices desto. Vostedes, o BNG cómplice desto. E mire, señoros do Partido Socialista, cando lle pasen información de Galicia a ps.es, pasen ya completa, porque mire, pasaron de información
da Operación Pokémon. Vou falar dela, sí. Miren, o único condenado na Operación Pokémon foi un socialista, o señor Lineares, que hoxe está en prisión, como outros moitos socialistas, señora Méndez. O único condenado na Operación Pokémon, o señor Liñares. E que falemos de regalos, falamos de regalos. Que falaron algunha vez de regalos cando eu non tiña a oportunidade de contestarlle, pero se llevou a contestar. Miren, un alto cargo do goberno de Goretti San Martín, a señora Socorro García Conde, recibiu regalos naquela época da Pokémon. E que fixo ela? Pois contestou cun comunicado e dixo: correcto verás haber investigado quen era o emisor e ver a forma de devolvelos. Confeso que non o fixen no seu día e que a vista das interpretacións que poda dárselle foi un error, polo que pido disculpas. Sabe que pasa? Que mire, nós no ano 11, cando entramos a gobernar no Concello de Santiago, levaban 28 anos gobernando os socialistas e os nacionalistas e había unhas prácticas corruptas terribles. E no primeiro Nadal no que nós gobernábamos en Santiago recibimos moitísimos regalos, estos que recibían os socialistas e os nacionalistas. Os nacionalistas non os devolveron, pero esta que lles fala si devolveu, e así está no sumario. E mire, sabe de que regalos falamos? Deses que eu falaba? Pois mire, Don Periñón, Vega Sicilia, os do Partido Socialista tamén, ríase vostede, que mire, na súa agrupación, Mercedes Rosón, Marta Álvarez Santullano, Guadalupe Rodríguez Silva, Rosa Fernández Somoza, José Antonio Sánchez Bugallo, Bernardino Rama, Andrés Fariñas Cadenas, sonallen, pois todos están no sumario con regalos. Sí, señorías, un reloj Longines, isto é para o BNG, mire, Fernando Varela, 2 relojes, Isabel Pérez González, un bolso de purificación García e un artículo de Tous, Marta Rivas, 2 artículos de Tous, Alexandre Sánchez Vidal, un reloj Longines, Andrés García, unha cesta. Nos as cestas, que facíamos cas cestas? Mandábamos a cociña económica. Eso era o que facía o Partido Popular cos regalos que recibíamos das empresas que estaban acostumadas polas prácticas do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Sí, para non chamarlle regalos maravillosos, señorías, os que recibían vostedes e non devolvían. Esta que lles fala, devolvemos. Moitas gracias. Terminou o tempo, gracias. No. Xa estamos na polémica. Usted estaba no debate. ¿Okay? Para que quera a palabra, señora Méndez. Déixeme mirar o libro. O libro. Perdón, 76? Cal é exactamente a inexactitude? Delle voz ao escano da señora Méndez. Normalmente xa non sei se é unha inexactitud ou mala fe, pero cando dixo a señora Prado de que cando as víctimas se puxeran en contacto comigo polo caso que está en procedimento do señor Tomé, Silencio. É dicir, ningunha víctima se puxo en contacto comigo, ningunha víctima. E, polo tanto, quero que quede aclarado esta cuestión e que non se banalice unhos temas tan graves como son... Queda constancia do... Teño estes minutos. Como son as agresións sexuales, os abusos sexuales, ainda que seña, como ten pasado aquí en este Parlamento, pero aquí temos pois a piel moi fina para unhos casos, pero non así para outros. Que pasou? Qual é o problema? Que pasou? Pois concedinlle o turno ela dice que é unha inexactitude. Por qué? Pero por qué? Por que logo? Non entendo. No, ahora, señora Prado, vamos a ver, ahora vamos a entrar nun dilema.
ela vai a dicir que non é certo e vostede vai a dicir que iso é certo. No, pero, no, claro, é que isto é o problema. Ela dice que é unha inexactitude e vostede di que iso é certo. E eu que fago? Eu que fago? Pero claro, pero é que isto é o que non se pode facer, claro. Ela quedou constancia dunha inexactitude, tamén quedou constancia do que dixo vostede. No, pero cual é a outra inexactitude? Non hai réplicas, non? No, vamos a ver, isto vai de inexactitude a inexactitude. Cual é, por favor, denlle voz ao escano da señora Prado e, por favor, rematemos este debate que dá pena. Dá pena, rematémolo. Cual é a inexactitude exacta? A inexactitude é que a señora Méndez acaba de decir que ela non atendeu a ningunha víctima. Correcto, eso foi o que a víctima, eu estou falando, eu escoitei a víctima en primeira persoa nun programa de televisión, non o escribiu ningún periodista e, por tanto, he dixo que se puxera en contacto ca señora Méndez. Eu, entre a víctima e a señora Méndez, creo a víctima, porque eu, hermana, yo sí te creo. Terminou o debate. Non dou máis palabras. Non dou máis palabras. Fechou aquí o debate. Home, silencio, por favor. Vostedes entenderán que esta é unha postura complexa. Claro, que queren facer? Bueno, non entremos nesta discusión. Vamoslle dar un pouco de sentido común. O que está presidindo ten que ter un pouco de sentido común. Usted vai dicir unha cousa, ela vai dicir outra. Quen ten a razón? Claro, usted di que eso e ela di que dun programa de televisión é que queren que diga eu. Eu teño que pôr un pouco de... Eu xa sabía que isto iba a acabar así. Eu xa o sabía. Pero é, sinceramente, lamentable. Lamentable. O debate de hoxe. Temos suerte de que non hai público, Vamos a votar, por favor. Vamos a votar, por favor. Votamos. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Patricia Iglesias sobre determinadas medidas que debe tomar a Xunta de Galicia en relación coa defensa e ampliación do autogoberno de Galicia. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego que non sei, acéptase. Non se acepta. Votamos. Presente 68, afirmativamente 34. E en contra 34, non pode ser. Perdón, a ver, no, é que 34, por menudo problema teño por resolver isto. Isto, aquí tuvo que haber, como se resolve isto? Non hai, aquí, eu non sei, no, vamos a ver, aí é o que dice. Como? No, é que non entendo, que me quere dicir? A pantalla, bueno, pero non votou. Bueno, tampouco votache. Bueno, pero... pues entonces, bueno, vamos a repetir a votación. E todo o mundo atento a votar. Atentos a votar. Vamos para lá, votamos. Que se comporten un pouco. Exactamente. Que se comporten un pouco. Votamos. Non sabe ni votar. Por favor, voten. É fácil darlle o botón. Por favor, non é tan complicado. Si non, ou abstención. Agora. Pois presentes son 73, afirmativamente 35 e en contra 38, queda rexeitado. Dá moita pena ver un Parlamento que... Que pasou? Queda rexeitado. No, 38, 35. E agora está votado. Antes apareceu 34, 30. Bueno, votamos. Atentos, por favor. Por favor, votamos. Segunda proposición non de lei.
Vou ler cual é, por favor, atentos. E depois hai que darlle o botón. Hai 3 votos aí. Entonces, o que hai que votar é do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Iria Taibo, sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia coa finalidade de que se comprometa coa aplicación do protocolo Lingua Vital da plataforma Queremos Galego. Eu teño notado aquí que hai unha proposta de transacción. Teño notado, notaxe? Sí. Hai unha proposta de transacción. Non la pode ler? Denlle voz ao escano da señora Taibo. Promover a través dos eurodeputados de todos os grupos con representación no Parlamento Galego e da Xunta de Galiza os traballos para que a lingua galega teña carácter oficial no Parlamento Europeo. Sería para sustituir o punto que a emenda que nos fixo o PSDG, sustituílo por este texto. Eso conócena, votamos. Presentes 73, afirmativamente 35, en contra 38, queda, polo tanto, rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Rubén Lorenzo, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central para que incorpore as comunidades autónomas e a Galicia na toma de decisións e na xestión relacionada co PERTES industriais. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista que non se acepta, votamos. Presentes 73, afirmativamente 64, non hai votos en contra, hai 9 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre os informes que debe elaborar, solicitar e remitir o Goberno galego en relación co financiamento do sistema de dependencia en Galicia. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular, votamos. Presentes 73, afirmativamente 35, en contra 38, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Montserrat Valcárcel, sobre as medidas que debe adoptar a Xunta de Galicia co obxectivo de avanzar na mellora da política pública en materia de incendios forestais. Sí, señor diputado, que quere pedir a palabra por... Quere pedir... Acéptalle vostede? Non lle acepta. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 34, en contra 38, queda polo tanto rexeitada. E votamos por último a do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, por iniciativa de don José Alberto Pazos, da señora Paula Prado, sobre a proposta de resolución que se presente co fin de reclamar a convocatoria de eleccións xerais e máis a demanda que a Xunta debe trasladar ao Goberno Central en relación coa corrupción que está a afectar o PSOE. Non se presentaron emendas, votamos. Presentes 73, afirmativamente 38, en contra 34, hai unha abstención, polo tanto queda aprobada. Remataron aquí as votacións
E continuamos cunha alteración do orde do día que consiste en formular unhas preguntas de xeito acumulado, en concreto de doña María del Carmen Rodríguez da Costa e de doña Noelia Pérez López, unha do Grupo Parlamentario Socialista e outra do Grupo Parlamentario Popular. Comeza formulando a pregunta a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Bos días. As tormentas do pasado 17 de xuño eran inevitables, pero que os seus efectos fosen tan devastadores, pois non o eran. Primeiro chegaron os grandes incendios forestais do verán do ano pasado, en Viana do Bolo, en Vilamartín de Valdeorras, o Bolo, a Rúa Vilar de Bos, e sufriron unha das peores campañas de incendios que lembramos. Miles de hectáreas queimadas, montes sin cobertura vegetal, solos degradados e un territorio moito máis vulnerable fronte aos fenómenos meteorolóxicos adversos. Porque despois dos incendios chega a erosión, as escorrentías, os desprendementos e os arrastres da terra e da madeira. Precisamente por iso a restauración hidrolóxica forestal é unha medida esencial, conselleiro, para estabilizar o solo, recuperar a cobertura vegetal e reducir o risco sobre as persoas, as vivendas e as infraestructuras. E iso é exactamente o que levamos meses exixindo desde o Grupo Parlamentario Socialista para as zonas queimadas da provincia de Ourense. Pero a Xunta non actuou. Chegaron as tormentas e o que vimos foi un auténtico drama. Estou falando de persoas que en cuestión de minutos viron como a auga e a lama entraban nas súas casas, levando por diante os seus vehículos e as súas explotacións. En Prado Cabelos, en Abouza, en Piseiros, no Castro, en outros núcleos afectados, as riadas arrastraron toneladas de terra, pedra e madeira queimada. E os propios alcaldes e alcaldesas advertiron de que boa parte dese material procedía das superficies queimadas o pasado verán. Señor conselleiro, gobernar consiste en anticiparse, en actuar antes de que chegue a seguinte emerxencia e en protexer o territorio cando aínda hai tempo. Iso era o que tiña que facer a Xunta e non o fixo. E unha vez producidos os danos, pois todos e todas esperábamos unha resposta política inmediata por parte da Xunta de Galicia. Pero a reunión cos alcaldes dos concellos afectados e as alcaldesas non se produciu ata o luns 29 de xuño, 12 días despois das tormentas. E desa reunión non saiu un plan extraordinario e urxente nin un calendario concreto de actuacións. O que saiu foi que os concellos deberán presentar agora unha valoración detallada dos danos para que a Xunta estude as posibles vías de colaboración. Señor conselleiro, os veciños e veciñas necesitan compromisos claros, recursos inmediatos e certezas, porque isto non remata retirando a lama das estradas. Hai que restaurar os montes, estabilizar as ladeiras, recuperar os solos degradados e actuar nas zonas queimadas antes de que volvan a producirse episodios como este. E, desgraciadamente, o Goberno galego chegou tarde a prevención, chega tarde a restauración e tamén agora chega tarde a resposta que merecían os veciños e as veciñas de Viana, por exemplo. Porque cando un goberno chega tarde sempre a prevención, Galicia acaba pagando dúas veces. Primeiro co lume e despois co barro, conselleiro. Formula ahora a pregunta doña Noelia Pérez López. Grazas, presidente. Bueno, conselleiro, eu lamento que para criticar unha vez máis a Xunta de Galicia o grupo do Partido Socialista teña que recurrir pois a outra emerxencia e a outro ano. Eu, antes de nada, quería mandar o cariño do Grupo do Popular a todos os veciños e veciñas afectadas polas riadas do día 17 de xuño que se viron pois con estradas cortadas, coas súas vivendas danadas, con explotacións afectadas e coas súas vilas incomunicadas. Recoñecer tamén o traballo de todos os profesionais que actuaron desde o primeiro instante para protexer as persoas primeiro, despois as súas vivendas e para axudalas a recuperar a normalidade. A 112, que recibiu máis de 4.000 chamadas, aos servizos de emerxencia, ao persoal de conservación de estradas, a técnicos, a operarios, a todos os traballadores públicos que estiveron a pé de obra cando os cidadáns de Ourense máis os necesitaban. E tamén é de xustiza recoñecer que a Xunta de Galicia estivo presente, a pesar do que acaba de decir a deputada do Grupo Socialista, desde o primeiro momento sobre o terreno. Vostede
señor Calvo, e tamén a conselleira de Vivenda e de Infraestructuras, comprobando a situación en primeira persoa, acompañando aos veciños e coordinando os recursos necesarios para facer fronte á emerxencia. Porque cando se producen esas situacións excepcionais como isto que aconteceu, o que esperan as galegas e os galegos de nós é que estemos ali. Esperan presenza, esperan coordinación, esperan respostas. Cando se produce unha catástrofe, os veciños lembran quen estivo desde o primeiro momento con eles e tamén quen apareceu despois solamente para a foto. E digo isto porque, por desgraza, os ourensáns recordamos outras catástrofes que sufría a nosa provincia e tamén recordamos actitudes ante esas catástrofes. Houve algún diputado sentado aí na bancada de enfrente que chegou a acusar a Xunta de Galicia de estar, abro comiñas, a castigar a Valdeorras cunha actitude rancorosa e miserable que dá noxo. Unhas palabras impropias dun representante público que retratan máis a quen as pronunciou que a quen pretendía atacar, por certo, sin razón algunha. Atobo quen tardou unha semana en interromper as súas vacacións para realizar unha visita tan breve como propagandística a Ourense, con máis tempo para facer anuncios que despois nada de nada, que para escoitar aos afectados, que de feito non se reuniu con ningún. Fronte a iso, o que vimos foi un goberno nestas semanas, un goberno galego centrado en actuar, en traballar para recuperar as infraestructuras. Pero unha vez superada esa fase, señor conselleiro, toca dar o seguinte paso. E por iso hoxe queríamos saber que medidas está impulsando a Xunta de Galicia, tanto de carácter inmediato como a medio prazo, para favorecer a recuperación deses concellos e para que ninguén teña nin a tentación nin a ocasión de sustituir os feitos e os datos por fins, por relatos interesados para utilizalos con fins partidistas. Gracias. Resposta do conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo Pouso. Grazas, presidente, señorías, grazas por facer esta pregunta e poder explicar disto do que estivemos facendo, non? Hai xente que parece que o ben non falou cos alcaldes afectados ou ben non visitou o terreo, non? É verdade que as tormentas e as choivas do 17 de xuño representan unha excepcionalidade climática que parece ser que se vai a repetir desgraciadamente máis frecuentemente, non? Nesa xornada se registraron preto de 6.000 raios, principalmente nas provincias de Lugo e de Ourense, e concentrouse además entre as 19 e as 20 horas. As precipitacións con granizadas localmente intensas tamén foron especialmente intensas en Carballeda de Valdeorras, 31 litros por metro cuadrado, en Monforte, onde superaron os 52 litros por metro cuadrado. En base a información que nos trasladaron as axencias meteorolóxicas a EMET e Meteo Galicia, dende o 112 trasladamos previamente avisos e alertas a concellos, deputacións e demais servicios do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias de Galicia, señorías. O día 16 se estableceu un nivel de alerta laranxa por choivas na montaña de Ourense e na montaña sur de Lugo, amarelo por treboadas en toda a provincia de Ourense, e zona centro e montaña sur da de Lugo. E o día 17 ampliamos o nivel laranxa por choivas en Valdeorras e na montaña de Ourense, tamén no centro e montaña do sur de Lugo. Ante esas previsións como medidas preventivas, tamén suspendemos a actividade escolar no exterior e actividades deportivas ao aire libre nas zonas afectadas por o nivel laranxa. Nos días 17 e 18, o 112 xestionou preto de 2.400 chamadas de emerxencia. O anegamento de vivendas, estradas, concentraron a maior parte das incidencias do 112 durante estes 2 días nos concellos de Viana do Bolo, Vila Martín de Valdeorras, O Barco de Valdeorras e Monforte de Lemos. As intervencións se centraron en protección das persoas, achique de auga en vivendas e locais, retirada de árboles, sinalización e cortes de vía, apertura de accesos alternativos e limpeza da lama e a prestación de apoio aos concellos que precisaban de maquinaria pesada. Se movilizaron os GES da Gudiña, da Veiga e Valdeorras, os servicios de prevención e extinción de incendios e salvamento de Valdeorras, Severín, Monforte e Chantada, as agrupacións de voluntarios de protección civil de Viana, Vilamartín, O Bolo e O Barco, entre outras, a Garda Civil e de Seguridade Cidadá e o subsector de tráfico, policías locais e servicios municipais e tamén as brigadas de obras e maquinarias da Deputación de Ourense, o personal da AXI, servicios de conservación de estradas e brigadas de defensa contra incendios da Xunta, entre outros. Todo este gran equipo, a mí me gustaría darlle as grazas pola súa predisposición e polo traballo que fixeron nesas primeiras horas.
Este recoñecemento non é un recoñecemento só da Xunta de Galicia, sino que os alcaldes que eu visitei e na reunión de outro día todos daban as gracias por esta prestación inmediata de axuda. Vayamos aos danos. En Viana do Bolo, no núcleo de Abouza, se sufriu arrastres de pedras, sedimentos, vivendas situadas a ambos lados quedaron os baixos anegados, 5 vehículos foron desprazados pola riada e quedaron inservibles, e 2 tractores e diversos apeiros de labranza. E o lavadoiro do lugar quedou inservible. En Prado Cabalos, o desbordamento do regueiro da Canela provocou que 13 vivendas tuveran anegamentos ata incluso a primeira planta, ou que a estrada ou 533 sufrira moitos desperfectos e tivera risco de desprendemento. En Pixeiros tamén arrastres importantes, foi preciso a utilización de maquinaria pesada, igual que no Castro ou nas estradas ou 903 ou 904 que quedaron cortadas. En Vilamartín, pois desbordamento do Farelos que provocou o corte nacional 120, o anegamento dunha dúcia de vivendas, danos estruturais en varias pontes nalgúnas estradas e tamén se registraron danos na captación de auga potable, algo que sufriron varios concellos. E incidencias de diversa consideración noutros municipios como Barco, Bolo, Verín, Vilar de Bos, Agudiña e A Veiga. E na provincia de Lugo, en Monforte de Lemos, que foi o máis afectado, anegamentos que obrigaron a cortar o tráfico algunha zona. E en Sabiñao, especialmente na parroquia de Santa María, por arrastre de sedimentos. Por lo tanto, dende a Xunta de Galicia, dende o primeiro momento que tivemos coñecementos de que podía existir unha emerxencia, o que facemos é avisar os concellos, deputacións, para que activen todos os seus recursos. Unha vez que se tomaron esas decisións e se avisou a todos os que participamos nas emerxencias, o que se fixo foi, durante a emerxencia, ou acabar a emerxencia, tentar de restablecer a normalidade no antes posibles. Por iso, dende así, desplazaron aos seus servizos de conservación para actuar rapidamente. E lle poido adiantar, me decía a conselleira esta mañá, que están a piques de rematar o saneamento desa ponte que quedou amnegada e que tiña perigo de poder ser caída. Se actuaron, están a piques de rematar esa actuación. E abrimos tamén grazas, como me recoñecían os alcaldes e alcaldesas socialistas, as brigadas da Diputación de Ourense, abriron moitos dos camiños municipais e quitaron moita dos escombros que existían, e da lama, e das rocas, e da terra, para poder restablecer a comunicación en todas estas aldeas. Estivemos tamén falando con todos os alcaldes e fixemos unha reunión con todos os alcaldes, señoría, claro que a fixemos, unha vez que estaba restablecida a normalidade. Decía vostede que esperaban unha resposta inmediata. Nós tivemos unha resposta inmediata, señoría. Estivemos con eles dende o primeiro momento. E máis, chegamos antes dos conselleiros que o resto de deputados que pasaron por ali, que foron única e exclusivamente a sacarse unha foto. Lles prestamos axuda e atención dende o primeiro momento, señoría, dende o primeiro momento. E estivemos con eles. Unha vez que se teñen restablecidos os servicios mínimos de comunicación... Ten outro turno despois, gracias. Réplica, señora Rodríguez da Costa. Ben, en primer lugar, quería decirlle á diputada Noelia Pérez que o cariño está moi ben, pero non soluciona os problemas. E tamén decirlle que eu pensei que viña a preguntarlle ao conselleiro sobre as medidas que se van a tomar en Viana do Bolo e no resto de concellos afectados e non facer de guardia pretoriana do conselleiro. Non creo que lle faga moito favor ao respecto. Ben, conselleiro, vostede si fala dunha actuación rápida, eficaz, coordinada da Xunta, pero a realidade desmonta ese relato. Mire, 10 días despois da propia catástrofe, os afectados tiveron que ser á rúa para reclamar axuda e foi publicado en distintos medios de comunicación. Afectados pola riada en Viana do Bolo se manifestan na Gudiña e dicen a Bouza sepultada e a Xunta non fai nada. Esa é
é a realidade. E hai outra cuestión que vostede tampouco mencionaba. Señor presidente, estou espesa, señor conselleiro, ante unha desgracia destas dimensións, a Xunta de Galicia debería asumir o liderazgo da resposta institucional e declarar a situación de emerxencia. E por iso lle pregunto por que non declarou a Xunta esa situación de emerxencia que está contemplada na legislación que vostede coñece ben. E ao mesmo tempo, decirlle que a Xunta segue sin executar 8,5 millóns de euros transferidos pola Miteco para a restauración de zonas queimadas da provincia de Ourense que, mentres non non realicen estas obras, pois non se estabilizan os solos, non se restauran as ladeiras, non se reducen os riscos. Saben que van a pagar boa parte dese custo? Pois os concellos, os mesmos concellos que tiveron que responder en primeira liña á emerxencia. Os mesmos concellos aos que agora se lles pide que cuantifiquen os daños e, señor vicepresidente, se chegan tarde a restauración das zonas queimadas e agora chegan tarde a prestar esa axuda aos veciños e vecinas, pedimos actuacións concretas dun plan integral de recuperación. Gracias. Réplica, señora Pérez López. Grazas, presidente. Bueno, eu reitero, primeiro, o meu cariño ás persoas afectadas e, segundo, reitero que me parece moi importante coñecer os datos obxectivos para que ninguén teña nin a tentación nin a ocasión de sustituir a realidade por datos interesados. Señorías, porque me chama a atención esa capacidade que ten o Partido Socialista para converter o blanco en negro e o negro en branco según lles vai convindo. Porque unha cousa é facer oposición e outra cousa é negar a realidade. E para que non poidan negala, reitero, a Xunta de Galicia e o Goberno galego estiveron ali desde o primer momento. Eu non podo ir cunha máquina excavadora pois porque non teño carné. Podo mandarlles o meu cariño, pero o Goberno galego estivo ali. Mire, señorías, estivo ali. Poden seguir mirando. Fotografías de maquinaria traballando e de estradas e espazos xa reparados. Home, señora Rodríguez, me saca unha foto dun periódico. Eu estoulle dicindo que maquinaria traballando e estradas e espazos xa reparados. Siga mantendo que o goberno do galego non fixo nada. Miren, non se pode traer o discurso feito desde a casa e eu creo de verdade que os veciños merecen unha análise bastante máis honesta por parte de todos. Pero mire, sorpréndeme que non dedicase ningún minuto, nin unha soa palabra a Confederación Hidrográfica que depende do Goberno de España. Porque claro que os veciños teñen dereito a saber o que se vai a facer, pero tamén o que se fixo. E houbo alcaldes socialistas e nacionalistas que recoñeceron coa boca pequena, porque senón que faltaba prevención nos cauces fluviais. Por iso, señor conselleiro, a min gustaríame que nos indicase tamén se ten previsto trasladar o Goberno galego á Confederación Hidrográfica a necesidade de reforzar as actuacións de limpieza, mantemento e prevención nos cauces fluviais afectados na zona. Peche da pregunta, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Moitas grazas, presidente. A verdade é que eu creo que coincido con vostede nunha cousa que está un pouco espesa. Fíxese, nós dende o primeiro momento estivemos ali. E sabe vostede que é o que decían os alcaldes e alcaldesas socialistas, señoría? Pois que votaban de menos que se puseran en contacto con eles dende a Confederación Hidrográfica. É compañeiro, o ex compañeiro seu. Nós estivemos cos alcaldes e lle preguntamos cal era a situación. Fixemos visitas ás zonas danadas. Moitas tiñan que ver, efectivamente, cos cauces dos ríos e coa falta de limpeza dende os incendios pasados de todos esos cauces. Pero alcaldes e alcaldesas socialistas, señoría, decían que dende a Confederación Hidrográfica ninguén os chamara. Ninguén os chamara.
E ven vostede aquí con ese discurso prefixado a decir que a Xunta non fixo nada. Non, a Xunta actuou. Actuamos nos incendios do verán pasado, señoría. Actuamos e lles demos recursos e convenios a todos os concellos para levar a cabo as actuacións, tanto de gasto corrente como de inversión. Veremos agora que concellos foron capaces de xustificar os gastos que tiveron como consecuencia dos incendios e que concellos foron capaces de facer as inversións que estaban financiadas ao 100%. Verémolo, porque o prazo acaba agora. Dicía vostede que os veciños que non se conseguira nada, non. Tardamos, no primeiro momento se restableceu a circulación ou a mobilidade, que era o máis importante. Señoría, grazas ás labores, repito, da Diputación de Ourense e da Xunta. Pero a partir de aí, lóxicamente, se fixe unha reunión, cando a mobilidade, lóxicamente, estaba restaurada, pendente de facer moitos outros traballos. Dicía vostede que se conseguiu que nun concello en Viana, non? Que se sacaran os lodos porque a xente se manifestou. Non, non é certo. Dende o primeiro momento lle dixemos ao alcalde que podía contratar por procedimento de urxencia a saca de todos eses lodos. Pero non quixo. Non quixo nin o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro, nin o cuarto día. O que se fixo foi porque actuou a Deputación. Cando finalmente tivemos a reunión, señoría, escoite, porque igual non o sabe, cando tivemos a reunión se volveu a negar a facer un procedimento de urxencia para sacalo. Cando o resto de alcaldes que estaban ali, de todos os cores políticos, non entendían por que non o facía. Bueno, pois ante esa negativa foi a Xunta e a Deputación as que nos comprometimos nese momento a que o facíamos nós. Xa que o Concello non é capaz de facelo e se nega en rotundo a facelo, porque se nega a facelo, o fai a Deputación financiado pola Xunta de Galicia tamén nunha porcentaxe. E lle pedimos ao resto dos concellos, igual que fixemos cos incendios, que nos dixesen cales eran os gastos que tiñan e os problemas que causou estas inundacións ou estas choivas, para poder axudar e botar unha má. A día de hoxe, hai 3 concellos que nos teñen enviado a relación. Só 3. Non hai problema, esperaremos a que nos envíen todos. E tentaremos facer pois unha axuda ou establecer unha canle de cooperación. Por certo, moitos deles siguen sin saber da Confederación. E moitas das actuacións que nos están a pedir teñen que ver coa Confederación Hidrográfica, señoría. Pero sabe onde estivo a Confederación Hidrográfica ata hoxe? Desaparecida. Desaparecida, porque nin siquera 2 días despois foi capaz de chamar os alcaldes e alcaldesas que foran afectados. Eso que pasa de verdade, señoría. Eso que pasa. Nos fixemos o que tiñamos que facer dende o primeiro momento. Eu estuve en Vilamartín xusto antes de que a alcaldesa fora a tomar posesión porque era o día de cambio a alcaldesa. Que casualidade, ese día tamén iba o señor Besteiro. Eso sí, non iba a visitar as zonas, iba o novo toma de posesión da alcaldesa. Eu estive coa alcaldesa visitando as zonas e me deu as gracias especificamente o traballo que fixera a Deputación e a Xunta de Galicia. Creo que deberían de falar máis cos seus alcaldes e alcaldesas, en vez de vir aquí a decir cousas que non son certas. Nada máis e moitas gracias. Interpelación de don Aitor Bouza do Grupo Parlamentario Socialista sobre a planificación estable e anticipada das necesidades docentes dos centros educativos. Para formulala ten a palabra o señor Bouza. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Señor conselleiro, hoxe falamos de inicio de curso. E a verdade é que pode parecer que nos anticipamos moito para elo, pero nos entendemos que hoxe temos que traer esta interpelación xustamente para poder falar, dialogar e incluso en tono constructivo poder concluir
que é o necesario para o vindeiro curso escolar. Dentro destas necesidades, vostede sabe que levamos anos traballando xustamente en moitas destas cuestións que hoxe abordaremos e que vostede sabe perfectamente que reclamamos, pero non porque nos o defendamos así e simplemente como grupo parlamentario traemos hoxe esta cuestión, sino porque sabe perfectamente que o tema das necesidades educativas é unha cuestión que lle preocupa ás familias, á comunidade educativa, e quero pensar que tamén lle preocupa á Xunta de Galicia. E nese suposto, nesa situación na que estamos, entendemos que a situación que levamos vivindo durante tantos anos dende as propias familias, a comunidade educativa, está a vivir como iniciamos o curso escolar e falta profesorado. É unha realidade, unha evidencia, incluso a propia Consellería de Educación vai dando pasos dende o inicio do curso escolar ata que se recupera a normalidade, incorporando profesorado durante o mes de setembro e durante o mes de outubro, o que evidencia unha falta de planificación e, polo tanto, nos hoxe o que queremos xustamente é traballar na liña de evitar que cheguemos a setembro e que falte o profesorado que atenda as necesidades educativas do alumnado xustamente que precisa ese apoio, esas necesidades que son básicas e fundamentais. Falamos de pedagogía terapéutica, de audición e linguaxe, por suposto, e xustamente nesta mesma semana coñecíamos xa as primeiras noticias da Xunta de Galicia, da súa Consellería, que vostede representa hoxe aquí, e claro, xa empezamos coas sorpresas. Coñecíamos xustamente como en Cerdido xa a Xunta de Galicia vai a retirar un PT. Xa noticia destes días, de onte mesmo, se lle comunica á comunidade educativa deste centro educativo que se vai a retirar un profesorado de pedagogía terapéutica e outro máis, porque se vai a unificar a todo o alumnado de primeiro a cuarto. Bueno, pois realmente esa situación é a que se xa no mes de xullo nos atopamos con eses recortes en materia de necesidades educativas, que nos pasará en setembro? E máis, cando vostedes se comprometeron, e entendo que o van a cumplir, e digo que entendo que van a cumplir, porque sabemos o que pasou cando se comprometeron anos atrás e asinaron tamén certos acordos que despois pola porta de atrás cambiaron. Eu agardo, señor conselleiro, que cumplan a súa palabra. Que agardo tamén que non nos atopemos unha sorpresa a través da Lei de Medidas de acompañamento aos orzamentos na que vostedes cambien o acordado. E, polo tanto, que se garanta que haxa un incremento do profesorado para atender as necesidades educativas de tanto alumnado que realmente precisa xustamente de que a educación inclusiva sexa real e efectiva e que sexa unha realidade. E que non sexa unha esmola, porque a día de hoxe parece que cando vimos aquí e reclamamos, sexa en comisión, sexa en pleno, que haxa profesorado suficiente para atender as necesidades educativas, parece que estamos pedindo esmola, e non, señor conselleiro, o que estamos pedindo son dereitos, que se garanta os dereitos de todo o alumnado que realmente precisa deses recursos. E, en definitiva, non é outra cousa que ter recursos non só económicos, senón tamén recursos que atendan a eses alumnos e alumnas que o necesitan. E mire, ademais, é moi importante que teñamos en conta que non soamente se pode atender esas necesidades cando obriga, ao final, un xuiz ou unha xuiza. Vostede sabe como a min, porque a coñece, que hai autos, hai resolucións xudiciais que tiveron que atender a medidas extraordinarias, a medidas cautelares, porque a Xunta de Galicia negoulle ao alumnado, neste caso dos centros educativos de ensinanzas de educación secundaria, que tiñan un PT ou unha L e ao final se tivo que repoñer a través dunha medida cautelar. E o que lle pido hoxe aquí é que evitemos que eses recortes da Xunta de Galicia, cando pasan da educación primaria á educación secundaria, que se fagan, ao final, en detrimento do propio alumnado. Se un alumno ou alumna necesita un apoio e necesita, evidentemente, ter en consideración por parte da Administración con competencias na materia, non lle retiren vostedes ese persoal, porque o que ao final se vai a poder resolver é que esas persoas que precisan do apoio non van a poder concluir satisfactoriamente os seus estudos en igualdade de condicións. Iso é o que hoxe pedimos. E, polo tanto, entronco xustamente as dúas ideas. Evidentemente reclamamos que haxa todo o profesorado necesario en todos os niveis educativos, só faltaba, pero particularmente quero focalizar a miña cuestión hoxe
tamén no ámbito dos institutos na educación secundaria, porque é aínda máis preocupante que no resto das educacións, que evidentemente reclamamos aquí a actualización dos catálogos, que fai, xa levan moitísimos deles dende o bipartido sen actualizarse, vostedes escúdanse a parte neses propios catálogos que a súa vez rexeitan e din que están desfasados, pero non actualizan. Entón, claro, é unha incongruencia empregar os catálogos para poder xustificarse, pero a súa vez despois non actualizalos, é unha absoluta incongruencia. O lóxico é que se actualicen, que se revisen e que evidentemente vostede hoxe me virá aquí a decir a porcentaxe de inclusión, que estamos xa cansados de coñecela, e tamén o aumento que houbo de profesorado. Pero mire, señor conselleiro, é que iso é moi fácil. No ano 2009, vostede sabe que, aínda que o Partido Popular cree que todo se creou a partir da chegada ao goberno, para o que lles convén, en materia de vivenda non, pero en materia educativa parece que todo apareceu xa dentro desa creación magnífica do ano 2009, pero é que vostede sabe perfectamente, se non nos facemos trampas, que no 2009 non había nin a metade das solicitudes de necesidades educativas que hai a día de hoxe. Porque a educación inclusiva no ano 2009, en xeral, non tiña o recoñecemento que ten agora. Por lo tanto, non me pode dicir vostede que hai o doble de profesionais, porque o mellor é que o que fai falla é que se incrementen o doble, o triple ou o cuádruple, señor conselleiro, e por lo tanto o que se demostra e o que vemos das necesidades de cada centro educativo é que non chegan os recursos. Esa é a realidade, non chegan. E, por lo tanto, se duplicaron ao profesorado respecto ao 2009, o que demostra é que o mellor fai falla e que o que teñen a día de hoxe é a metade do que realmente se precisa. Pero, dicía o dos centros de ensinanza secundaria, porque é moi importante que non solamente nos quedemos no marco das reivindicacións dese primeiro ámbito, desa primeira etapa, e no ámbito da ensinanza secundaria que tamén se reforce e que se axude. E, por suposto, tamén da formación profesional. Ao final, son tres patas que conectan, porque vostede sabe tamén, porque xa estivemos a falar xustamente neste pleno, a importancia que ten a formación profesional, pero a importancia da formación profesional para garantir a igualdade efectiva de todo o alumnado que participa dela, consiste tamén en que se lle dean os recursos. E cando falamos de necesidades educativas tamén temos que falar, por suposto, da formación profesional. E mire, como todo está entroncado, cando falamos de necesidades educativas adoitamos falar de PTSALs e adoitamos falar tamén de coidadores e coidadoras. Coidadores e coidadoras que a Xunta de Galicia ten que dar un pasiño máis, ten que avanzar na regulación. A normativa existente, sabe vostede, seguramente incluso o mellor camín, que a día de hoxe está desactualizada, desfasada, non queda claro. Por que non aposta a Xunta de Galicia por facer unha normativa clara? Cales son as súas competencias, como se pode acceder a ser coidador ou coidadora, ese tipo de cuestións que lle corresponde á Administración autonómica facer. Son cuestións positivas. Eu estou poñéndolle enriba da mesa cuestións que a Xunta de Galicia pode facer se quere facelas. Ten a competencia, ten a capacidade e incluso non lle fai falla moito recurso para poder facelo. É unha cuestión que eu creo que é importante, porque os coidadores e coidadoras dan moitísimo apoio a día de hoxe nos centros educativos e son moi necesarios e moi importantes para a formación que temos a día de hoxe. Na mesma liña do que acabo de comentar, outro dos piares dentro das necesidades educativas son os orientadores e orientadoras. A día de hoxe absolutamente desbordados. A Xunta de Galicia cada vez que fai un plan endósalles as competencias aos orientadores e orientadoras, inclusive con unha inconexión absoluta para poder incorporar os datos. Só os directores e directoras poden acceder ás plataformas, pero son os orientadores e orientadoras os que teñen que volcar esa información. Claro, xérase un absoluto caos nese aspecto, porque evidentemente dentro de outro punto que xa sabe que tamén levamos reclamando moitísimo tempo, que é a reducción da burocracia. E a reducción da burocracia non é digitalizar a burocracia, señor conselleiro, o digo porque vostede fixo xa varias veces a que agora facíase por medios telemáticos, pero mire, é que se o mesmo formulario o único que hai que facelo é a través dun móvil ou a través dun ordenador, non se reduce a burocracia, o que se fai é digitalizar a burocracia, pero nós queremos que se reduza, e aparte queremos que é positivo, porque non ten sentido que a día de hoxe cada vez máis e máis a único que se lle incorpora ao profesorado é máis carga burocrática. E non ten ningún tipo de sentido, porque na propia configuración que se fai da simplificación administrativa, da propia simplificación da documentación, por que non se traballa de maneira interoperable entre os propios sistemas para que ao final o profesorado poda dar un bo
boa calidade no propio sistema educativo, que é dar as súas clases, non estar cubrindo papéis. Esa é a realidade. E, polo tanto, concluo coa idea dos orientadores e orientadoras, porque, ao final, que teñamos máis orientadores e orientadoras nos centros vai nos permitir que haxa máis alumnos e alumnas valorados e valoradas coa capacidade de que xustamente esas necesidades educativas que a día de hoxe están aínda pendentes de resolverse ou de saber se fai falla a incorporación de algún profesorado a maiores, pois tamén é necesario. Por iso, incrementar esas ratios dos propios orientadores é algo importante, unha demanda do propio colectivo. E tamén lle pregunto, señor conselleiro, teñen vostedes pensado facer algo respecto a iso? Ao final, todo entronca nunha mesma idea, que é mellorar a calidade educativa en Galicia, e que evidentemente son ideas en positivo, en propositivo, e que eu creo que avanzan respecto a todas estas cuestións. E por último, e para rematar, respecto ás infraestructuras escolares, señor conselleiro, vostede sabe perfectamente, xa tivemos ocasión de debatilo aquí, vostede máis eu, no que ten que ver tamén a propia infraestructura dos centros educativos. A Xunta de Galicia, a Consellería de Educación, anunciou nos recentes días as obras que vai a cometer. Eu insisto na mesma idea, señor conselleiro, acabo de pedirlle que fagan unha planificación para que comecemos o curso escolar sin que falte profesorado. Insisto na mesma idea, planifiquen, por favor, justamente o que é máis necesario, que as obras se acometan en función dunha planificación plurianual. O plan, ese suposto plan de pedagogía terapéutica, de pedagogía de arquitectura que vostedes fan, ao final o que demostra é que falta planificación. Por lo tanto, non fagan soamente as obras para anuncialas previamente ao verán e despois posteriormente. Planifiquen a longo prazo. E aparte, incluso, eu creo que os centros educativos van a agradecer, a comunidade educativa van a agradecer, porque todo o mundo pode entender que non se fagan as obras todas xuntas nun mesmo ano, pero a planificación é moi importante, tanto do profesorado como das infraestructuras. Gracias, presidente. Gracias. Resposta do conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez González. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Señorías, bueno, agradezco o ton do deputado do Partido Socialista. Creo que non acertan no día en concreto para presentar esta iniciativa, porque está vostede falando de improvisación e, curiosamente, en este pasado luns se levou un informe ao Consello da Xunta onde se fai un amplo desglose dos investimentos que se están executando no verán e que responden á planificación que se fai no ámbito da Administración Autonómica respecto ás obras. Hai un plan de nova arquitectura pedagóxica que estamos xa no seu segundo ano e que está posibilitando facer un dos maiores esforzos de rehabilitación, de millora nos edificios públicos, neste caso do sistema educativo, que son moitos, 1.600 edificios, que nós mesmos recoñecemos que obviamente non será chegar a todas partes o mesmo día e ao mesmo tempo, porque obviamente estamos de xeito progresivo e sempre en base aos informes de necesidade dándolle resposta. Ou tamén cando vimos de asinar fai moi pouco tempo unha adenda, neste caso un acordo do ano 23, que se algo denota, pois é un esforzo de planificación e de coordinación entre a administración educativa cunha serie de fitos que se van implementando de xeito progresivo e que van orientados a mellorar a calidad do sistema educativo e que permiten moitas das cuestións que vostede citou aquí están integradas en este proxecto e que obviamente falar neste caso do incremento dos recursos educativos, precisamente cando vimos de incrementar, de anunciar xa o incremento que vamos a ter a inicio de curso, en setembro deste curso, no ámbito de secundaria e tamén no ámbito de educación especial, pois realmente creo que a súa planificación política, salvo que o único que queiran é ter unha excusa para ter unha moción no primeiro pleno de setembro, pois realmente tamén se podría falar absolutamente de improvisación. Pero creo que, toda a comunidade educativa coñece e sabe que vai haber un incremento xa
no próximo setembro, dentro de moi poucos meses, vamos a ver un incremento do profesorado nos centros educativos galegos, fundamentalmente, como xa dixen, en secundaria e tamén no ámbito da atención á diversidade. Bueno, creo que decir que non existe planificación, que non existe diálogo, que non existe acordo en este ámbito, pois é francamente faltar a verdade. Faltar a verdade e casi un pouco sarcástico provindo, neste caso, do Partido Socialista. É porque digo que é sarcástico, non? Porque se algo podemos ver é como actúa o Partido Socialista cando ten competencias en esta materia, tanto no ámbito autonómico, o veremos máis adiante, como tamén no ámbito estatal. De feito, o Ministerio de Educación nos últimos anos foi gobernado por representantes do Partido Socialista. E que vimos aí? Vimos planificación? Non. Vimos diálogo? Non. Vimos capacidade de chegar a acordos coas comunidades autónomas? Non. Que é o que vimos? Aplicación e aprobación de leyes absolutamente por a porta de atrás, absolutamente. Unha improvisación constante. Podíamos poñer exemplos onde algúns aspectos concretos, vencellados no caso concreto, aos profesores técnicos de formación, profesores técnicos de formación profesional, houbo que facer referencia aos mesmos en 3 leyes consecutivas. Eso sí que é improvisación, así que é caos. E incluso vemos como se nos está avanzando como a desideración imposta, a LOMLOE imposta no seu momento, sin ningún tipo de diálogo durante a pandemia, xa está empezando a ter resultados negativos no sistema educativo. Esa se está empezando a percibir que a aplicación da LOMLOE, pese a que as comunidades autónomas, todas, incluso ao do Partido Socialista, intentamos sempre que houvese un mantemento da calidade, está amenazando claramente a calidade do sistema educativo. Creo que neste caso as políticas educativas do Partido Socialista amenazan a calidade educativa do noso sistema. E, bueno, claro, usted fala de que non hai planificación neste momento, pero hai unha certa contradicción no que vostede di, porque por unha parte nos di que non hai planificación, pero por outra parte nos di en que xa os centros educativos están recibindo información sobre a organización do ano que ven. Entón, en que quedamos? Hai planificación ou non hai planificación? O que non pode haber é as dúas cousas, francamente, as dúas cousas a ver. E obviamente a planificación non comeza en setembro, para nada comeza en setembro, nin comeza en agosto. Se leva xa moito tempo traballando por parte dos servicios técnicos da Administración Educativa, dos centros educativos, dos directores, dos inspectores, para poder organizar un curso nas mellores condicións posibles. Todo inicio de curso é diferente. O mapa educativo é un mapa cambiante, é un mapa vivo, e ten unha enorme complexidade organizativa, e ten unha enorme dimensión. E é certo que en setembro sempre é necesario dar resposta a casos concretos, por suposto, e sempre aparecen incidencias puntuais, por suposto, pero negar que existe unha planificación que xa comenzou fai tempo, pois é simplemente é faltar a verdade, Por suposto que hai algunhas incidencias ao principio de curso, pero hai que encadradas na dimensión que ten o sistema educativo. E dicía, falábamos de planificación. E, bueno, falando de planificación, eu quixera poñer en valor un acordo que ten moito que ver co que vostede está dicindo aquí, que se asinou no ano 23, fai algún tempo, que supuxo unha planificación cunha serie de fitos que se están cumprindo e desenvolvendo ao longo do tempo e que foi asinado por 3 das 4 organizacións sindicais da mesa sectorial, a cual tamén se sumou a este acordo posteriormente outra organización sindical. Obviamente, estes acordos teñen sido moi positivos, están sendo moi positivos e serán moi positivos para mellorar a calidade educativa. Eu estou seguro que vostede non vai aquí a repetir o discurso errado e politizado do Bloque _CIGA _UPG, UPG_CIGA, como queiran, bueno, como chamemos, ese entramado conxunto, para iso xa está o BNG, estou seguro que vostede iso non o vai a facer. Pero tamén é certo que este acordo xa ten tido unhos efectos reais no sistema. Se posibilitou baixar os ratios. É dicir, en este setembro, para que se fale de planificación, os ratios en toda a educación infantil van estar a 20 alumnos por aula. Isto dixemos no 23, e o estamos cumprindo,
cunha folla de ruta. Por certo, a legislación socialista actual é a 25, a galega é a 20. E, diría máis, unha proposta legislativa que está nestes momentos no Congreso dos Diputados, coñecida popularmente como a Lei de Ratios, fixa para infantil un nivel de 22 alumnos. Insisto, ahora mesmo está en 25. O que quere o Partido Socialista a futuro é a 22, non o van a conseguir, parece ser, porque os seus socios progresistas non o van a apoiar, e agora en Galicia está a 20, co cual, cando se fala de, neste caso, atención ao alumnado, cando se fala de preocupación real por mellorar a situación do alumnado e do sistema educativo, ao final os datos nos poñen a todos no noso sitio. Tamén falamos de agrupamentos, vostede citou un agrupamento aquí, posiblemente enceldido. Pois efectivamente, se van agrupamentos que tamén en este ano se completa o mapa dos agrupamentos. Por certo, na famosa Lei de Ratios non se contempla ningún tipo de agrupamentos, e son os agrupamentos os que posibilitan salvar moitísimas aulas nun contexto de caída demográfica fortísima no rural, para que se poida manter un servicio absolutamente de proximidade, neste caso nos concellos galegos. Vamos dar un terceiro paso, e isto complementa, como xa dixen, tamén a folla de ruta que fixamos no ano 23. Ou, por suposto, en educación especial estamos computando os alumnos por 2 ou por 3 en función do seu nivel de discapacidade, cousa que tamén o Ministerio, que ten moito que ver ca atención á diversidade, cousa que o Ministerio tamén copiou a Galicia, pero con rebaixas. O PSOE fai unha educación low cost, no sentido de que o que plantexa a futuro non é computar por 2 ou por 3, senón que computen todos por 2. Aí se ve tamén a preocupación do Partido Socialista na atención á diversidade. En definitiva, estamos ante unha liña de traballo absolutamente planificada, unha liña de traballo que permite estar constantemente mellorando a estructura territorial e a estructura laboral e a estructura educativa do sistema educativo en Galicia, e que tamén, por suposto, ten que ver moito cas melloras do profesorado. Temos mellores condicións laborais xa pactadas dentro do ano 23 e que se van a continuar implementando en este ano, en este setembro, no próximo setembro que vai haber. Vamos a ver o incremento de profesorado, sen dúbida alguna, que vai haber en educación secundaria debido ao reaxuste horario. Estamos traballando tamén nun plan para reducir a burocracia. Vostede aquí casi o banalizou, non? Casi o reduceu a unha cuestión de digitalización, pero por suposto, claro, que ten que ser así. Eso que permite é aforrar moitísimos trámites. Un proceso que a mellor podías levar 8, 10 trámites pode verse simplificado en 2, porque a digitalización non é facer o que se fai en papel no ordenador, é simplificar moitísimos trámites. Hai moitísimos proxectos de simplificación de procesos educativos que están postos en marcha. E en todo caso, señoría, pregúntelle ao profesorado cando será o maior incremento da burocracia. E lle van dicir que a LOMLOE. É que é a LOMLOE unha lei socialista. Unha lei socialista que, como xa dixen, está sendo unha ameaza clara para a calidade do sistema educativo. A verdade é que podíamos seguir falando de moitísimas cuestións que marcan dúas formas moi diferentes de entender o sistema educativo, pero vostede se centralizou no ámbito da atención á diversidade, e eu quixera poñer aquí en marcha un acordo, como dixen ao principio, que se asinou fai moi pouco, que precisamente vai orientado a mellorar a atención á diversidade. En Galicia creo que podemos estar orgullosos do que estamos facendo en atención á diversidade. Satisfeitos? Non. Orgullosos? Sí, porque levamos durante moitos anos dando pasos para mellorar o sistema. En moitos ámbitos, e usted coñece perfectamente, os citou, pregúntelle ao seu ministerio. Ora, eso non vai levar a relaxarnos, en ningún caso. Eso non vai dicir a que temos que dicir que xa está todo feito, que non teñamos que seguir mellorando, en ningún caso. Isto, ao final, o que nos plantexa é a necesidade de seguir sempre mellorando, e por iso tamén, fai moi pouco tempo, presentamos no Consello da Xunta un plan de atención á diversidade, que vai permitir contratar e consolidar máis de 400 novos profesionais PTs e AEDs para reforzar unha plantilla que, como vostede moi ben dixo, é a dobre da que tiña nese caso o Partido Socialista. En todo caso, xa se verá neste inicio de curso como hai un reforzo clarísimo dos orientadores, un reforzo clarísimo dos PTs e AEDs, un reforzo do profesorado
En secundaria, e ao final, como suele dicirse sempre, o tempo é o mellor xuíz, e o tempo, ao final, pon a cada un no seu sitio. Moitas gracias. Réplica, señor Bouza. Gracias, presidente. Señor conselleiro, eu viña en son de paz, pero claro, coa súa réplica é difícil, claro, porque aínda eu creo que cando os conselleiros e as conselleiras da Xunta de Galicia aterricen e se dean conta de que estamos no Parlamento de Galicia en vez no Congreso dos Deputados para estar día sí e día tamén confrontando con cada unha das cuestións, en vez de asumir a súa competencia e responder ao que se lle pregunta, porque eu se lle recoñecín varias veces que vostede ten a habilidade de ser o mago do escapismo para responder ás cuestións importantes que ten que facer, e claro, despois non lle dá tempo porque chegou ao final da súa intervención e nos quixo vir aquí a vender realmente o que estaban facendo ou deixando de facer. Pero mire, é que respecto ao acordo que vostede puxo aquí en riba da mesa, nós evidentemente, claro que respetamos os acordos, pero mire, o que ten que respetar o acordo é vostede. Porque o acordo ao que vostede se refire de 2023, despois vostedes pola porta de atrás, a través da Lei de Acompañamento aos Orzamentos, modificaron xustamente ese acordo. E agora o que nós imos a facer é estar moi vixiantes xustamente no cumplimento exhaustivo da incorporación de todas esas persoas que vostedes se están comprometendo e están prometendo que van a facer. Porque mal vamos, señor conselleiro, se xustamente as noticias que teñen os consellos escolares, as comunidades educativas, é que se lles vai a recortar os PTS a eles e a continuación se van a incrementar. Porque ao final restar sumando esas cousas solamente saben facelas vostedes, pero ao final restar sempre resta, porque é así, menos con máis, máis con menos, estas cuestións que vostedes intentan facer sempre de trampa. E mire, planificar é unha cousa, facer unha mala planificación é outra, e o que lle pido é que faga unha boa planificación. Vostedes poden entender que están planificando polo feito e polo simple feito de decir que van a intentar facer unha planificación para setembro. Señor conselleiro, díxenlle dende o principio, nós estamos pedíndolle que faga unha planificación a longo prazo. E aparte, esa planificación ten que conlevar a que cando cheguemos a setembro o alumnado con necesidades educativas teña xustamente cubertas as súas necesidades. E que non cheguemos a setembro na súa comparecencia, que fai vostede tamén aquí para a maior gloria da súa consellería, para poder decir que todo vai ben e que son casos puntuais. O dixo ano pasado, o anterior e así permanentemente. E cando os casos son puntuais todos os anos, o mellor que é estrutural, señor conselleiro, e non solamente puntual. Puntual é algo que se dá, pois, como di o seu propio termo, de maneira illada, non todos os anos, porque cando é puntual todos os anos, ao mellor que falta a planificación, pois sí, efectivamente. E agora, no mes de xullo, sabe vostede que teñen que facer esa planificación, claro que sí, pero quen dubida diso? É que o que está mal é cando chegamos a setembro e o alumnado non ten as súas necesidades cubertas. Ademais, mire, vostede fixo xa a publicación das instruccións para este novo curso escolar e fala tamén das actividades complementarias por trimestre. E mire, eu quero trasladarlle, xa que vostede di que fale cos profesorado, eu falo co profesorado, coa comunidade educativa. Eu non sei se a consellería e vostede falan tanto, como vostede di. Pero se falara con eles e con elas e coas direccións dos centros, sabería que o que queren os centros educativos é ter maior autonomía para establecer cales son as actividades complementarias por trimestre. Agardo que me responda, porque tamén lle puxen enriba da mesa máis cuestións antes e como estivo máis pendente de atacar ao goberno de Pedro Sánchez que de contestar a interpelación a que vostede veu aquí, pois afondemos nas cuestións. Se vostede está preocupado de garantir unha educación inclusiva, real e efectiva en Galicia, respóndame as preguntas que eu lle fago, porque xustamente para iso está aquí. E ademais, claro, do tema dos orientadores nada me dixo, non me contestou. Van a incrementar e van a facer ratios, van a incorporar tamén máis profesionais neste ámbito, sí ou non? Non nun marco global. Eu pregúntolle claramente, van a facer unha incorporación, unha aposta decidida para que realmente haxa maiores prazas de orientación? Pero exhaustivas, claras, directas, non unha promesa, unha realidade. E a pregunta tamén que nos temos que facer, señor conselleiro, despois deste acordo, é, van a vostedes contar as xubilacións para esas prazas que van a incorporar en setembro? O digo porque os números sabemos botalos todos, e as trampas nos números tamén. Como lle gustan moitos números e as porcentaxes, eu pregúntolle claramente, van a sumar as xubilacións que haxa neste curso escolar nesas prazas que vostedes van a supostamente incrementar en setembro? O digo porque se contan as xubilacións non será un incremento, será suplir unha xubilación. O digo porque xa nos coñecemos, señor conselleiro, e despois aquí, vimos aquí, 100 para arriba, 50 para baixo, polo tanto, está ben que o aclaremos. E polo tanto, nós, evidentemente, estaremos vixiantes de que se cumpra ese acordo,
E dentro do que vostede considera low cost, eu creo que low cost foron as súas excusas. E a súa argumentación realmente debería ter unha fundamentación. E nos poremos sempre en valor, sempre que haxa un avance para a educación pública, para a educación inclusiva, estaremos xustamente nesa liña, de que na que estamos traballando, e non por nós, senón por todo o alumnado que precisa eses recursos. Pero que non nos vale, señor conselleiro, que nos veña aquí a vostede falar de outras cousas distintas e que non se centren no que realmente lle estamos cuestionando e lle estamos preguntando. E aparte, xustamente, nunhas cuestións importantes. No ámbito da FP e dos institutos, nada ten que decir respecto ás necesidades educativas, porque eso se vai a incrementar por unha banda dentro do acordo, pero complementariamente tamén se van a incrementar os PTs e ALs no ámbito da educación infantil e primaria. Claro, vayamos un pouquiño ao desglose. En vez de falar de teorías e facer grandes titulares para confrontar co Estado, por que non nos contesta un pouquiño das súas competencias e nos dá algunha noticia de verdade e nos di como van a desenvolver vostedes esa cuestión? E planificar, señor conselleiro, non é vir aquí a decir que están traballando para que en setembro vai haber realmente unha planificación e un desenvolvemento e asignación das prazas. Iso é evidente. Planificación é que cheguemos a setembro e que non haxa eses casos puntuais que hai todos os anos, que son miles de casos puntuais, e que ao final teñen que dar marcha atrás, porque o que houbo detrás dese caso Señor Bouza, ten que rematar. Remato, presidenta. Detrás de cada caso puntual que vostede considera, o que hai un recorte, señor conselleiro. E xustamente é o que estamos intentando evitar hoxe con esta interpelación, que comecemos o curso escolar vindeiro sen casos puntuais, sen recortes educativos e que todo o alumnado con necesidades educativas poida ter o seu recurso garantido. Grazas tamén, xustamente, a todos eses recursos inxentes que chegaron e que aínda non sabemos, por exemplo, se vostede vai a recuperar o programa Raoal ao que se comprometeu. Señor Bouza, rematou o seu tempo. Moitas gracias. Para o peche ten a palabra o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Bueno, moitas gracias, señora presidenta. Señor Bouza, eu estou encantado, digo eu sinceramente, encantado de que nos pida vostede que cumpramos o acordo que asinamos. Absolutamente encantado, por dúas cousas. Primeiro, porque denota que o que asinamos e o que plantexamos é positivo. Se vostede nos insiste, é boa señal, se vostede nos insiste en que cumpramos é porque vostede pensa que está ben, co cual implícitamente está dicindo que é positivo, o cual nos alegra pois que recoñeza que o acordo, que non faga como Bloque nacionalista, me alegro que recoñeza pois que os acordos que estamos tendo cas organizacións sindicais son positivos. Digo porque o Bloque nacionalista o critica por arriba e por abaixo constantemente. Despois, cando veñen os datos e se materializan os datos, lle causa sorpresa. Pero realmente agradezo e estou encantado que o faga, non? Aréxese vostede máis do Bloque, que seguramente lle irá moito mellor. Ora, non me pida vostede que non cuestione e non critique a política educativa do Partido Socialista. Non me queda outro remedio que facedo. Por qué? Porque incide e impacta no conxunto das comunidades autónomas. E ten unha incidencia moi importante no sistema educativo. E xa lle dixen a don Loe, que naceu como que naceu, que se desenvolveu como se desenvolveu, é unha clara ameaza para a calidade educativa. Porque o que plantexan esos principios filosóficos, eu sempre a definín como a lei del que máis dá. Tanto daba o esfuerzo, tanto daba as notas, tanto daba o traballo do profesorado, tanto daba a formación do mesmo, era todo igual, era a lei del que máis dá. É unha ameaza certa, como xa se está empezando a decir para o sistema educativo galego, por suposto, pero para o conxunto do sistema educativo nacional. E claro, hai unha cousa que vexo moi difícil de entender, porque vostede di que haya un aporte real. Eu xa lle dixen na anterior intervención, e ademais está asinado públicamente que vai haber un incremento de orientadores, un incremento de PTs, un incremento de AERES e, por suposto, un incremento de profesores en secundaria, como no seu momento o houbo en primaria, fomos capaces de salvar moitísimas aulas dende o ano 23 co acordo que asinamos, que a baixara de ratios.
son reales ou non son reales. Vai a ver, se incrementa vostede o sabe perfectamente, intenta poñer a tirita antes de unha pretendida ferida política. Pero, a ver, nós o que pode estar absolutamente seguro que vamos a cumprir absolutamente o que asinamos. É que non nos vamos deixar engañar. E estou seguro que as organizacións sindicales con as quais asinamos non se van deixar engañar. Moitas veces o Partido Socialista firma cousas que non as cumpre. Por exemplo, co Bloque Nacionalista, o Bloque Nacionalista está encantado de deixarse engañar. Pero nós non somos así. Non é unha cuestión de engañarse. E mire, fala de planificación. Eu creo que quasi é sarcástico, ou como dixen anteriormente, que nos falen de planificación un partido político que non é capaz de aprobar os orzamentos en tantos anos. Só con eso creo que xa chega todo para dicir o que aprobou unha lei educativa en concreto neste aspecto, que realmente o que fixo foi de todo menos aportar certezas e acertar cas medidas que se implementaban. E claro, vostede tamén citou aquí o 2009. O citou vostede. Eu non o iba a traer aquí, porque creo que é un pouco xa, non sei, melancólico, non? Pero vostede citou o 2009 casi como unha data certa de que había un goberno que facía moi ben as cousas. Pois mire vostede, información da CIGA, do partido, o teño aquí, o teño aí porque ustedes son tan previsibles que estaba seguro, non, o enseño, porque son tan previsibles que estaba seguro que iban a decir no ano 2009 facíamos as cousas moi ben. Pois mire, tan ben non as debían facer, porque o seu sindicato de cabeceira, ou o seu sindicato do partido político que gobernaban con vostedes en aquel goberno, decían, e fíxense a data, 27 de setembro do ano 2008, é dicir, o último curso que planificaron vostedes. Pois a CIGA, imagínense, se decía a CIGA que era un sindicato do seu réximen, dicía que faltaban 300 docentes. Eu dicía, o dicía o 27 de setembro, non o dicía o día 1, nin o día 10. Eso é o que facía o Partido Socialista. Aí está o antecedente do Partido Socialista. Cando falamos dun caso puntual, acabas o mundo. Cando a vostedes, a CIGA, que era o sindicato dos seus socios, por extensión, os seus socios, lle dicían que faltaban 300 profesores, que as aulas tiñan ratios superiores, que faltaban desdobres, que non había programas contra o fracaso escolar. Bueno, hai aquí unha nota da CIGA que non ten ningún desperdicio. E a verdade é que era verdade, era absolutamente verdade, porque os inicios de curso durante o bipartito foron fantásticos para saber o que non se debe facer. Bueno, tamén para vostede, si remato, señora presidenta, tamén para vostede das instruccións. Hai unha pregunta á tarde que despois ao longo da tarde que feita, por certo, por o Bloque Nacionalista, que encantado lle vou responder, e creo que aí pois xa vou centrar moi ben pois algúns bulos que están por aí circulando. Pois quedamos emplazados para nós temos, si remato, señora presidenta, como xa lle dixen, nós non temos promesas, nós temos acordos, temos planificación, temos diálogo, temos medidas reales. E frente a eso temos ao Partido Socialista que, como xa dixen, a súa política educativa é claramente unha ameaza para a caidade do sistema. Moitas gracias. Grazas, señor Rodríguez. Interpelación de Secundino Fernández e 24 deputados máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as previsións do Goberno galego ante os danos causados polas treboadas e os vallóns nos mesmos territorios queimados polos incendios de 2025 no Ourense Oriental. Para formular a interpelación ten a palabra o señor Fernández. Presidenta, conselleira,
Quería comenzar lembrando as miñas veciñas e veciños de Viana do Bolo, os afectados pola catastrófica tromba que arrasou todo ao seu paso. Quería expresar todo o meu apoio e solidariedade ás mulleres e homes desa zona cero da Bouza, pero, por suposto, tamén aos de Prado Cabalos, Pixeiros e ao Castro. Unhas persoas que sufriron a devastación nas súas vivendas, edificacións, propiedades, mobiliario, vehículos, fincas, explotacións agrarias e animais. Unhas persoas que sufriron un impacto que nunca esquecerán. Algunhas incluso estiveron preto de sufrir nas súas propias carnes os efectos da treboada e todo o que arrastrou dende os montes do Testeiro. Moito ánimo, moita forza e moito agarimo a todos eles. Tamén quería saudar as persoas que se desplazaron dende as zonas afectadas e que se atopan con nós aquí na tribuna. Este apoio e esta solidariedade e recoñecemento non pode estar rifado coa búsqueda da verdade e de esclarecer os feitos, nin tampouco da exixencia de reparación para todas e cada unha das persoas. Conselleira, xa sabemos que non se pode volver ao pasado para evitar os erros que se cometeron, para evitar a falla de accións que non se deron, para solucionar a falla de actuacións. Xa sabemos que non podemos dar marcha atrás, pero dende a Xunta de Galicia teñen que tomar nota, teñen que prever para que non volva a pasar. A Xunta de Galicia ten que asumir as consecuencias e reparar a desfeita creada e indemnizar as persoas afectadas. Conselleira, no mes de agosto de 2025, no concello da Mezquita, produciuse un incendio forestal que, debido á nula resposta da Xunta do Partido Popular ante esas lapas iniciais, derivou nun incendio de grandes dimensións que nos afectou gravemente. Un lume que provocou un desastre de grandes proporcións, causando graves danos económicos, sociais e ambientais. Este incendio arrasou máis de 11.000 hectáreas nas terras da Mezquita, a Gudiña e Viana do Bolo. Este incendio pasou os días queimando o concello da Mezquita sin que a Consellería mobilizara os medios suficientes para apagalo, sin que se prestara a debida colaboración, tal e como repetidamente denunciou o alcalde Rafael Pérez. O concello, cos pequenos e insuficientes medios e as veciñas e veciñas, tuveron que loitar en solitario contra ese voraz incendio. Ante tal abandono, ese incendio que comezara na Mezquita e chegara a Gudiña continuou e ao 14 de agosto de 2025 pasou a Viana do Bolo pola Bouza. A situación creada con ese incendio foi moi complicada, con núcleos de poboación que foron cercados polas lapas, como puido ser o caso da Bouza e que incluso chegou a arder algunha edificación. Outros foron desaloxados, nalgún momento, como puido ser o Castro, ou outras aldeas, como puido ser o caso de Prado Cabalos, Pixeiros, Vilaseco e Vilar de Milo, estiveron amenazadas polas lapas. A situación foi tremenda. As veciñas e veciños e os medios que foron chegando tiveron que empregarse a fondo para evitar a chegada do lume aos núcleos de poboación. O resultado no concello de Viana do Bolo é que foron arrasadas 3.000 hectáreas por este grandioso incendio forestal. E dentro desas zonas arrasadas está o monte do Testeiro. Momentos moi angustiosos foron os que viviron sobre todo as mulleres e homes destas parroquias afectadas. Conselleira, estes son os feitos que sucederon no ano 2025. Señora Gómez, dende ese pavoroso incendio pasaron 11 meses. E que fixo a Consellería do Medio Rural nestes 11 meses? Que pasou despois dese catastrófico incendio? Que actuacións de restauración hidrolóxico forestal acometeu vostede na Consellería de Medio Rural como administración responsable dos montes? Que medidas de prevención ante unha posible situación meteorolóxica adversa e perigosa? En definitiva, que fixo a Xunta do Partido Popular, esta Xunta da Rueda ausente? Pois as actuacións resúmense nunha palabra: ningunha. A nada absoluta.
a nada absoluta foi o que fizo nestes 11 meses, señora conselleira. Conselleira, señora Gómez, hai uns datos obxectivos e constatáveis. O primeiro, os montes do Testeiro, en Viana, situados augas arriba das zonas afectadas, arderon no pasado verán do 25, miles de hectáreas queimadas. Segundo, nestes 11 meses non houbo ni unha soa medida de restauración hidrolóxico forestal nestes montes. Nin, por suposto, ningunha medida preventiva ante estes posibles arrastres que puderan causar choivas, sobre todo de treboadas que se podían dar e que se poden volver a dar. Terceiro, cortaron o arborado queimado, metendo máquinas pesadas de decenas de toneladas para facer eses traballos de saca de madeira co conseguinte impacto que esas máquinas fan sobre o chan, creando regueiros, deixando o só totalmente espido. E cuarto, o chan totalmente espido nu quedou exposto ás fortes choivas e aos arrastres. E con estes precedentes, chegaron as consecuencias. Chegou o desastre. Un desastre que tuvo un aviso previo importante o 14 de xuño, xusto 10 meses despois do incendio destes montes. Unha tormenta, ese día 14 de xuño, produciu inundacións en diferentes lugares de Viana, entre os que estaba Prado Cabalos e Pixeiros. Incluso cortouse tamén a vía de comunicación entre Pixeiros e a Voz, a O904. E xa o mércores 17 de xuño, 3 días despois, veu o cataclismo. Nesas zonas queimadas do Testeiro, unha forte treboada descendeu violentamente polas ladeiras espidas núas que conflúen no regato que atravesa a Bouza, provocando unha catástrofe sin precedentes neste lugar, arrasando ao seu paso. Aquí podemos ver como quedou o núcleo da Bouza, arrasando ao seu paso dende as edificacións as propias vías e diferentes servicios públicos e propiedades privadas. Aquí pode velo, conselleira. Esta tromba de auga seguiu o seu curso arrasando con todo o seu paso no Castro, no mesón da Ponte. Aquí temos na confluencia da O533 o mesón da Ponte, Prado Cabalos e ata chegar ao Encoro do Vao. En Pixeiros, a escasos 4 kilómetros, outro regato tamén baixou esnaquizando todo o seu paso. E no medio, varios pequenos regatos, a auga que baixaba con violencia desfixo a O904. As consecuencias son catastróficas, con afeccións de todo tipo, dende vivendas, edificacións anexas como palleiras, alpendres, garaxes, adegas, fornos, peches, vehículos, enxoval doméstico, explotacións gandeiras, terras agrarias, servicios públicos como estradas de agua, vías de comunicación, todo eso quedou arrasado. O resultado é dantesco. Os que coñecemos eses lugares case non damos creto ao que ali se ve. Verdadeiramente dramático ver esas zonas. Non hai palabras para expor o impacto demoledor desta catástrofe, sobre todo na Bouza. É difícil porse na pel das veciñas e veciños que viron desaparecer as súas propiedades. En algún caso, incluso estar preto de perder a vida. Conselleira, estes son datos obxectivos. E todas as veciñas e veciños víano antes vir e seguen o vendo agora. E seguen co medo metido no corpo ante outra posible treboada. Conselleira, ata aquí os feitos que levaron a esta catástrofe. Agora estamos na fase de recuperación das zonas devastadas. Eu pregúntome que fixo a Xunta de Rueda ante esta catástrofe.
Estamos hoxe a 8 de xullo, 3 semanas, 21 días xustos desde que se produciu. E non fixo ningunha actuación. Vostede, conselleira, vostede nin tan sequera se chegou á zona afectada. Vostede nin ningún responsable da Consellería do Medio Rural. Nin tan sequera tivo a decencia de solidarizarse coas mulleres e homes afectados pola treboada. Ten que ir rematando. Nin tan sequera tuvo eso. Non hai empatía nesta xunta de Rueda de Salmada. Unha xunta do PP que non lle importan os sofrimentos das mulleres e homes destas parroquias afectadas. E non o dicimos nós, dicio todo o mundo, diceno eles, já é un clamor social que se recolle no Concello de Viana, e así aprobamos o pasado 25 de xuño por unanimidade unha solicitude á Xunta de Galicia no que se pedía a declaración de emerxencia, unha avaliación técnica e económica dos danos producidos. Señor Fernández, ten que rematar. Presidenta, unha línea extraordinaria de axudas e estamos a 8 de xunio e nada a esta solicitude. Estamos ante unha xunta de Rueda desaparecida. Rematou o seu tempo, señor Fernández, ten un segundo turno. Gracias. Para a resposta ten a palabra a conselleira do Medio Rural, doña María José Gómez Rodríguez. Presidenta, señorías, moi bo día. O primeiro que quero é trasladar a solidariedade aos veciños e veciñas que sufriron as consecuencias das treboadas do 17 de xuño. Son feitos moi serios, efectivamente, señor Fernández, pero por eso tamén merecen unha explicación seria. Din vostedes que as riadas estiveron causadas polos incendios forestais do pasado verán. Pero a realidade, tal e como din os informes técnicos, chega a unhas conclusións ben distintas. O primeiro que debemos analizar é o que ocorreu realmente ese 17 de xuño. O informe elaborado pola Axencia Galega de Emerxencias describe un episodio meteorolóxico extraordinario. Durante os primeiros días do mes de xuño rexistráronse temperaturas moi elevadas e moi pouca precipitación no interior de Galicia. O día 17 superáronse amplamente os 30 graus en moitos puntos do interior e ao mesmo tempo unha baixa situada no Atlántico achegou aire máis frío e húmido nas capas medias e altas da atmosfera. Foi precisamente esa combinación a que provocou a formación de tormentas convectivas de evolución moi rápida. As treboadas concentráronse principalmente no leste da provincia de Ourense, no suraleste da provincia de Lugo. Non estamos falando dunha chuvia intensa, estamos falando dun fenómeno meteorolóxico excepcional. As precipitacións alcanzaron unha intensidade extraordinaria en moi pouco tempo. Por iso Meteo Galicia activou avisos laranxas por choivas intensas xa na tarde do día 16 e tamén na mañá do 17 eses avisos ampliáronse á zona de Valdeorras, á montaña de Ourense e a distintas zonas da provincia de Lugo. A Dirección Xeral de Emerxencias trasladou inmediatamente esta información aos concellos, deputacións e ao conxunto do sistema de protección civil. Tamén se suspenderon actividades escolares e deportivas ao aire libre nas zonas afectadas para reducir a exposición ao risco. É dicir, houbo previsión, houbo seguimento permanente e houbo actuación preventiva antes de que se produciran esas incidencias. Estas rexistráronse simultaneamente en Viana do Bolo, Vilamartín de Valdeorras, O Barco, Monforte, Vilar de Bosa, Gudiña, A Veiga, O Bolo e outros concellos dese entorno.
O propio informe da Axencia Galega de Emerxencias recolle a dimensión do ocorrido. Houbo anegamentos de vivendas, cortes de estradas, interrupcións do abastecemento de auga, problemas na suministración eléctrica, danos en explotacións agrícolas, que, por certo, ao día seguinte do incidente xa se estaba a enviar forraxe e limpar os accesos a esas explotacións afectadas dende a Consellería do Medio Rural. Foi, señorías, un fenómeno meteorolóxico de tal envergadura que pouco ou nada se podía facer salvo advertir para que os danos non afectaran a vida das persoas. E gracias a iso estamos a falar de danos materiais que, sendo moi graves, pois vanse solucionar co apoio das administracións e, por suposto, co apoio do Goberno da Xunta de Galicia, como fixemos tras os incendios do pasado verán. Pero, volvendo ao anterior, a min gústame falar con datos ou apoiarme nas opinións e análises da comunidade científica. Por iso vou lembrarlles o que a investigadora do CSIC concluíu sobre o acontecido tras as treboadas. As riadas non responden a unha única causa, responden á combinación de distintos factores e o elemento determinante foi a intensidade excepcional de precipitación. En Vilamartín de Valdeorras rexistráronse en 10 minutos intensidades superiores aos 60 litros por hora. En Viana do Bolo superáronse os 80 litros por hora. Con esa intensidade, o solo é incapaz de absorber esa auga que cae en tan pouco tempo. Prodúcese unha enorme escorrentía superficial e esa escorrentía arrasa terras, pedra, madeira e todo o material que atopa ao seu paso, como ben mostrou vostede nesas fotografías. Ademais, explica que ningunha actuación que poida realizarse nas ladeiras consegue evitar totalmente estes picos de escorrentía, cando a intensidade da chuvia alcanza tales niveis. É dicir, ningunha das medidas de restauración que se implementaron tras os incendios ou mesmo se a superficie non tivera ardido con anterioridade serían capaces de soportar un episodio meteorolóxico desta magnitude, sen que se produciran graves consecuencias. E miren, debe saber do que fala porque foi esta investigadora quen estudiou e quen leva anos estudando os efectos dos incendios sobre o territorio, foi ela quen elaborou informes que serviron para priorizar as actuacións de emerxencia posteriores ao lume. Estas actuacións concentráronse en traballos de restauración hidrolóxico forestal e de protección do solo nas zonas afectadas. Estas actuacións foron executadas pola Xunta no marco das competencias da Consellería do Medio Rural e as principais actuacións, como xa teño vido explicar aquí en varias ocasións, foron a aplicación do acolchado, desemulching nas áreas que os investigadores seleccionaron e identificaron para aplicar esta técnica, instalacións de barreiras filtrantes e faxinas de madeira para reducir a escorrentía e retención de sedimentos, traballos de estabilización de solos en zonas queimadas e actuación sobre infraestructuras forestais e pistas. No conxunto de Galicia executáronse quilómetros e quilómetros de mellora de pistas forestais. Ademais, os concellos afectados que o solicitaron tiveron ao seu dispor maquinaria pesada da Consellería do Medio Rural para labores de restauración, movementos de terras e arranxos de vías. Estas actuacións incluíron zonas de Ourense, Lugo e tamén Viana do Bolo. E no ámbito da Conca da Bouza e zonas próximas, traballouse en montes veciñais de man común, en concreto no Monte Testeiro e tamén sobre o Monte Serra de Vales. Estes son montes que vostede non mencionou, con xestión veciñal, como ben sabe, e sobre eles actuouse con liñas de apoio e con intervencións técnicas directas. En paralelo, tramitáronse axudas económicas destinadas ás comunidades de montes afectadas polos incendios. No conxunto desta área concreta, mobilizáronse 261.000 euros, axudas con anticipos, aqueles que o solicitaron xa pagados. Estes fondos destináronse a 3 obxectivos claros: restauración de superficies queimadas, reposición de infraestructuras forestais e recuperación da capacidade produtiva dos montes. As comunidades beneficiarias inclúen, entre outras, a comunidade de Montes de Bouza e de Pexeiros, e a de Solbeira e de Vilar de Milo, así como a comunidade Prado Cabalos, Monte Majedo e outras da contorna.
Estas axudas non quedan no papel, hai xa certificacións e anticipos executados, con importes en algunha solicitude que van dende os 2.500 hasta os 90.000 euros por expediente, en función da superficie das actuacións realizadas. Estamos falando de actuacións en varios niveis, para infraestructuras básicas, para a retirada de madeira queimada e para a reposición de plantacións e recuperación productiva deses montes. Este que lles acabo de describir é o contexto no que se produce a resposta posterior ás treboadas. É dicir, cando o 17 de xuño teñen lugar eses episodios de choiva extrema, a Dirección Xeral de Ordenación e Planificación Forestal e SEAGA estaban actuando no territorio. Ese mesmo día 17, nos posteriores, mobilizouse maquinaria. Dixo vostede aquí que non se fixera nada. Para a recuperación de accesos, limpeza de infraestructuras e estabilización de puntos críticos. En Viala do Bolo, no lugar de Castro, actuouse o día 19 con retroexcavadora e pala mixta para restablecer accesos e reparar unha ponte afectada polos arrastres. Ese mesmo día, no lugar de Testeiro, na Gudiña, traballou unha motoniveladora na recuperación de cunetas e drenaxes. O día 20 continuaron eses traballos no Castro, consolidando o acceso e retirando materiais acumulados. E o día 22, un autocargador forestal actuou en Prado Cabalos para a retirada de madeira e restos arrastrados. Estas actuacións non son illadas, forman parte dun esquema operativo. Defensa do Monte, Axencia Galega de Infraestructuras e servicios municipais actuaron de maneira coordinada. A resposta foi activar maquinaria pesada, equipos de limpeza e sinalización, a circulación quedou restablecida en poucas horas e os traballos de retirada de material continuaron durante días. Isto é importante porque estamos falando de infraestructuras que non só dan acceso a viviendas, son tamén vías de evacuación e de servicios básicos. Miren, a política forestal non se limita a actuar despois dun incendio ou dunha tormenta, actúa antes, durante e despois. Antes con tratamentos, durante con resposta de emerxencia e despois con recuperación de infraestructuras e apoio económico ás comunidades. Por iso, cando se analiza o que ocorreu o día 17 de xuño, non se pode separar o fenómeno meteorolóxico da capacidade de resposta do sistema público. E tampouco se pode ignorar que existía xa un traballo previo no territorio, un traballo baseado na planificación forestal, en intervención técnica e en colaboración coas comunidades de montes. Esa é a realidade que recollen os informes, esa é a realidade que recolle o CSIC e esa é a realidade que recolle tamén a Axencia Galega de Emerxencias. Todo o demais forma parte do debate político, pero non modifica os feitos. Isto é todo polo momento. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Gómez. Turno de réplica ahora para o señor Fernández. Presidenta, señora Gómez, señorías, parece que vostede non visitou a zona. Se a visitara, vería perfectamente cuáles foron as zonas que foron afectadas por a riada e que non. E veise claramente na aldea, no pobo de Pixeiros, hasta onde chegou a riada, que é onde ardeu. Onde non ardeu, non hai riada. Curiosamente, señora conselleira, curiosamente, para que diga que vostede que a culpa non é da riada. Para que o diga. Curiosamente, veise perfectamente desde o outro lado. Se fora por ali xa o vía. Non fai falta ser técnico para velo, porque está á vista de todo o mundo. Igual que a restauración. Onde está a restauración nos Montes do Testeiro? Onde está a que verte cara a Bouza? Onde está? E ali non se viu. Eso sí, cortaron a matarrasa toda a madeira. Meteron máquinas, regueiros que baixan pola montaña, que se ven perfectamente por onde sale a auga e onde se acumula no rego que vai. E ríse vostede despois de ver isto. Ríse vostede. Ríse. Mira, voulle enseñar. Ríse vostede. Vostede dalle moita risa. Sabe que é isto? Ve esta casa. Ve vostede esta casa. Sabe onde está esta casa? Sabe onde está? Sabe? Pois esta vivenda está na Bouza. Está na Bouza. Mire como está. Ve este coche. Pois esta vivenda é de titular é de Benxamín Carballo. E sabe esta ventaniña tan pequena que hai aquí? Pois este señor coincidiulle que estaba dentro da súa casa, nos baixos da súa casa, el e o seu fillo, cando baixou a riada.
Subiuse a este coche que está aquí, esta foto hai 2 días, 3 días. Subiuse a este coche e como viu que non podía salir pola porta e que podía morrer, e de feito non morreu de milagro, tirouse por esta ventaniña que hai aquí para subir á primeira planta da súa casa, senón morre ali afogado. Isto son a situación que hai. E esta é a situación que lle dá a gracia a vostede. É que se ríe. Esta é a situación que lle dá a gracia a vostede. É que lle parece moi gracioso. Pero isto, señora conselleira, este puideron contalo, igual que puido contalo outra señora, aquí de Prado Cabalos. Esta zona, Prado Cabal, mira como está, ao lado da O533. Aquí sí que actuou a Xunta, nadie discute que actuou na O533, só faltaría que lle foran limpiala unha estrada da súa titularidade, só faltaría, limpiarona, sí, para que pasaron os vehículos, foi a única actuación que fizeron. Pois sabe esta edificación? Esta edificación, pois esta señora, a señora Teresa, neste mesón da Ponte, tuveron que sacala da casa, porque lle chegaba a auga, ben se ve aquí, chegaba a auga ao primeiro piso, e as escaleiras de saída da casa non tiña saída, porque tuveron que sacala da casa. Eso son a situación que pasou. Esa é a situación que pasou. E non houve máis desgracias porque non cuadou. E veñen vostedes aquí a contarnos milongas dicindo de que non pasou nada nos montes, que teñen todo solucionado, que fizeron grandes obras, que fizeron la leche. Pero vamos a ver, hombre, que iso veu todo o mundo. Que fizeron despois da catástrofe? Que fizeron? Este goberno da Xunta non fizeron nada, absolutamente nada, absolutamente nada. Esquécense dos veciños, abandónanos a súa sorte, non teñen nin o mínimo corazón, nin a mínima empatía, e tampouco a mínima comprensión con todos os veciños. Estas mulleres, estes homes da Bouza, do Mesón da Ponte, de Prado Cabalos, o Castro, Pixeiros, non piden compensacións pola dramática situación que sufriron, polos medos que pasaron, por ese trago amargo que sufriron e que nunca esquecerán, por moito que dure a súa vida. Esta mala lembranza sempre os acompañará. O que queren, conselleira, é que as administracións competentes, a Xunta de Galicia, lles axude coas pérdidas materiais, que arbitre liñas de axuda para que ese grave deterioro ou a destrucción das súas propiedades por unha treboada que eles non provocaron sexa compensada. Exixen que a Xunta de Galiza lles axude para volver á normalidade. Necesitan as axudas económicas para reconstruir toda esta desfeita. Necesitan as axudas para recuperar as explotacións agrogandeiras, as terras de cultivo, os prados. E, por suposto, tamén o propio Concello de Viana tamén necesita o apoio e a solidaridade desta Xunta para recuperar os servizos públicos que dependen dun Concello como o saneamento, as vías e o suministro de auga. Non necesita que faga informes ni memorias o Concello de Viana, necesita que a Xunta actúe. Para iso é un organismo pertinente que ten que actuar e ten os medios para poder facelo. E, de momento, 21 días despois, non moveron un só dedo para solucionar estes problemas, para arranxar toda esta desfeita, e tampouco parece que teñen a mínima intención de dar algunha axuda. Por lo menos tuveron a oportunidade de falalo aquí hoxe e non o dixeron. Todas estas persoas afectadas nos seus bens materiais necesitan iso. Aquí non houve ningunha soa palabra, nin antes o conselleiro de vicepresidencia ou o vicepresidente e vostede, ni unha sola palabra de axuda económica aos afectados, aos danos afectados. Iso é o que están dicindo. Ten que rematar, señor Fernández. Remato, presidente, pero de todas formas, sabe cal é a principal preocupación das zonas afectadas? Sabe o que queren sobre todas as cousas as mulleres e homes destes lugares de Viana, pero tamén de outras zonas afectadas de Valdeorras? O que queren é a garantía de que non volvan a sofrir este tipo de suceso por outra treboada. Teñen medo, conselleira, teñen medo de que volva a ocurrir, teñen medo de mirar o parte meteorolóxico. Gracias, señor Fernández. Son a administración que teñen que facer. Gracias, señor Fernández. Para o peche ten a palabra a señora Gómez Rodríguez.
Grazas de novo, presidenta. Señor Fernández, mire, eu non me río. Simplemente non se pode mentir tanto. Non sei para que ven aquí pedirme explicacións se non escoita nada do que lle contesto. Non escoitou ningunha das medidas que tomou a Xunta de Galicia nas treboadas que sucederon en Viana do Bolo. Ningunha. Todo canto dixen, vostede non o escoitou. Traía a súa resposta preparada e dedicouse a lela, pero non escoitou absolutamente nada. E eses montes sabe vostede que non son de xestión pública, verdade? Teñen as axudas que percibiron da Consellería do Medio Rural. Por suposto que si as teñen. Por suposto que a Consellería do Medio Rural actuou. Todos e cada un desas actuacións que lle acabo de relatar na miña primeira intervención. Así que lle pido, unha vez máis, que non veña a mentir en sede parlamentaria. Eu creo que o que vostede pretende con isto é sacar rédito político. Pretende culpar a Consellería do Medio Rural aquí con unha situación tan dolorosa para os que foron os seus veciños, dos que foi alcalde. Por suposto que me solidarizo con todos e cada un deles. Como non o vou a facer? Con eles e con todos os que sufriron incendios ou, neste caso, inundacións, onde foron con moitísima máis intensidade no concello de Viana do Bolo. Por suposto que sí, pero a Conselleira de Medio Rural non é responsable de que caian 80 litros por metro cuadrado en 10 minutos. E iso, mire, humanamente é imposible. Pode vostede dicir o que queira. Que a zona estaba afectada polos incendios, que por iso houve unha riada que afectara máis do que afectaría de xeito normal? Pois posiblemente, pero 80 litros por metro cuadrado, esa cantidade de auga que caeu, non pretenda facer responsable a Conselleira do Medio Rural deso, porque non o é. Porque non o é. Sexa honesto, xa llo dixen aquí máis veces, sexa honesto. A menos que esteña pensando, como teño dito máis veces aquí, en sacar rédito político dunha situación que nunca se debería de intentar facer eso. Pero, bueno, máis alá de eso, creo que hai que ser coidadoso coas formas e, por suposto, respetar aos demais. Eu xa estou afeita que cada vez que veño a este Parlamento me interpele, pois me descalifique e me insulte e me trate de tonta. Pero, bueno, alá vostede e a súa educación. Pero voulle dicir unha cousa. Na súa exposición de motivos puxo por escrito, voulle a ler de forma textual, porque é importante que se saiba. E dice, os graves incendios que levaron a esta catástrofe, mentira, sen precedentes, orixináronse en poucos focos e non foron quen de apagar nos momentos iniciais. E volveuno a repetir aquí na súa primeira intervención. Mire, iso non é unha crítica técnica, iso é unha mentira. Unha mentira. É unha falta de respeto, non á conselleira, que xa estou afeita ás súas faltas de respeto, é unha falta de respeto a un dispositivo exemplar que temos en Galicia. E voulle dar tamén datos, porque creo que é importante ceñirse aos informes dos técnicos que dixeron en diversas ocasións que eses incendios estaban fora da capacidade de extinción humana por a súa virulencia. E dice vostede que houve poucos focos e que non nos apagamos porque quixemos, verdade? Ven vostede a dicir iso aquí. Hai que ter cara. Hai que ter cara. Mire, voulle refrescar a memoria, porque eu ben sei que vostede no mes de agosto pasado estaba de vacacións. Pero no mes de agosto de 2025 tivemos en Galicia 673 incendios. E se facemos media, 21 incendios ao día, un por hora. Para vostede iso é pouco, verdade, señor Fernández? Bueno, é que enfádame, é que non o podo evitar, Pois mire, vostedes pensan que hai algún dispositivo en Europa que poida afrontar esa situación? Xa llo digo eu, non. E digo así de claro, porque temos un dos mellores dispositivos de toda Europa. E repito, as veces que faga falta. Este dispositivo fixo.
Aquí facíamos fronte a 1 por hora durante o mes de agosto pasado. E mire, neste mes de xuño, no que levamos de xullo, o dispositivo xa tivo que facer frente a moitos incendios forestais que foron estabilizados e apagados. Porque en situacións normais este é un dispositivo que funciona como o mellor dos reloxos. Sabemos que os incendios do ano pasado foron excepcionais e por iso este ano incrementamos medios materiais e persoais. E deixen de facer, por favor, política coas desgracias alleas. O que pasou o 17 de xuño foron unhas circunstancias totalmente excepcionais. E volvo dicir, fora da capacidade humana de frenar esa tromba de auga que caeu en algúns puntos. Tras os incendios, e tamén detrás deste episodio, a Xunta activou actuacións de restauración, de emerxencia e de apoio ás comunidades afectadas. E estáse a avaliar con detalle a totalidade dos danos. Como noutras ocasións, o Goberno galego non deixará sós os galegos e as galegas ante esta situación nin ante ningunha outra. Eles e elas sábeno. Mais nada e moitas grazas. Grazas, señora Gómez. E unha vez pechada esta comparecencia por parte da Conselleira de Medio Rural, suspéndese esta sesión ata as 16 horas. Bo proveito a todos.